Ben, boa tarde a todos e a todas. Principiamos o pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro do ano 2026. Punto número 1, aprobación da acta da sesión plenaria ordinaria anterior de data 27/1/2026 e da sesión plenaria extraordinaria de data 6/2/2026. Apróbase por unanimidade. Punto número 2, dación de conta das resolucións de alcaldía concellerías delegadas número 67 ao número 387. Punto número 3, dación de conta do informe de tesorería do período medio de pago e morosidade do terceiro e cuarto trimestre de 2025. Punto número 4, moción do grupo PSdeG, PSOE polo Día Internacional das Mulleres que se transforma nunha moción institucional. Procedemos á lectura por parte do secretario municipal. Declaración institucional 8 de marzo de 2026. Ás portas do 8 de marzo de 2026, esta corporación volve a atoparse nas rúas, nos centros de traballo, nas aulas e tamén nas redes, convocadas por unha certeza política e moral. A igualdade entre mulleres e homes segue sendo unha tarefa pendente. A ofensiva global contra os dereitos das mulleres, alimentada por la ultradereita e por los discursos negacionistas, pretende presentar a igualdade como un privilexio e non como un dereito democrático básico. Cada paso atrás nos dereitos das mulleres é un golpe contra a democracia mesma. A realidade das mulleres galegas continúa marcada por desigualdades estruturais no ámbito laboral, económico, social e político. Persiste na fenda salarial, a precariedade, a feminización da pobreza e a desigualdade nas pensións, situacións que se agravan no rural por la menor dispoñibilidade de servicios públicos e políticas específicas. Esta corporación reafirma o seu compromiso firme coa promoción da igualdade real e efectiva, coa erradicación de todas as formas de discriminación. Vivimos nun mundo atravesado por pantallas, redes e algoritmos que condicionan o traballo, as relacións e mesmo as emocións. Neste novo escenario, as mulleres construímos comunidade, creatividade e resistencia, mais tamén somos obxecto dunha hostilidade crecente. A machosfera dixital converteuse nunha rede organizada de acoso e de odio, que busca expulsar as mulleres do espacio público. 7 de cada 10 mulleres novas sufriron violencia en liña no Estado español, unha violencia que non é menos grave por ser virtual. As redes sociais convertéronse no principal espazo de socialización da infancia e da adolescencia. Urxe unha coeducación que llegue á esfera dixital, que forme en pensamento crítico fronte aos discursos machistas e que ensine a mirar con ollos feministas os corpos, os algoritmos e as mensaxes que circulan por la rede. As nenas deben medrar libres de estereotipos e sen ser convertidas en mercadorías para plataformas que se lucran coa súa exposición. Esta corporación reitera o seu rexeitamento a espacios que branquean o negocio de sexo e normalizan a explotación sexual ou a cosificación do corpo feminino. É imprescindible educar aos nenos e novas formas de ser homes, afastadas do control, da dominación e da violencia. Do mesmo xeito, alertamos fronte ao rexurcimento de discursos que presentan a sumisión feminina como a liberación, a sumisión no en empoderamento. No ámbito da violencia de xénero, o incremento de feminicidios no ano 2025 e a ausencia de respostas extraordinarias por parte dos poderes públicos evidencian a necesidade de reforzar as políticas de prevención, protección e reparación. Denunciamos o retroceso, o negacionismo machista e a banalización da violencia e recoñecemos o papel esencial das redes de sororidade e do feminismo organizado na defensa dos dereitos das mulleres. A transformación dixital ofrece oportunidades, pero non será liberadora se reproduce as desigualdades de sempre. É necesario avanzar cara a unha axenda feminista para a era tecnolóxica, que incluya a regulación das plataformas, a responsabilidade das corporacións tecnolóxicas e a protección efectiva da infancia e da adolescencia fronte aos contidos sexualizados e violentos. A igualdade dixital é condición imprescindible para a igualdade real. O feminismo naceu para conquistar o espacio público e hoxe reivindica tamén a conquista do espacio virtual, porque sen igualdade na rede non haberá igualdade na vida, porque o futuro, se quere ser humano, terá que ser feminista, e porque se o patriarcado se reinventa, nós tamén. Por todo isto, esta corporación afirma con rotundidade que non dará ni un paso atrás fronte ao odio e á reacción e que sempre plantará cara a calquera tipo de violencia exercida contra as mulleres polo mero feito de selo. Moitas gracias. Pasamos á seguinte punto da orde do día, que é o punto número 5, moción do grupo PSdeG-PSOE sobre a falta de profesorado de necesidades especiais, que tamén se transforma nunha moción institucional. Procedemos á leitura. Moción sobre a falta de profesorado de necesidades especiais. O inicio do curso escolar en Galicia vén marcado, un ano máis, por numerosas incidencias en materia de transporte escolar. Carencia de profesorado, problemas de infraestructura e unha planificación insuficiente por parte da Xunta de Galicia. Esta situación repítese curso tras curso, xerando incerteza nas comunidades educativas e evidenciando unha xestión deficiente nun servicio público esencial. Non estamos ante unha situación puntual ni excepcional, estamos ante unha política sostida no tempo. A educación pública debe ser unha prioridade para calquera goberno, ya que constitúe a principal garantía de igualdade de oportunidades para todos os nenos e nenas. Sen un ensino público forte, de calidade e con recursos suficientes, non é posible asegurar ni a cohesión social ni o progreso colectivo, especialmente naqueles territorios con maior risco de desigualdade. Cando un servicio público se mantén baixo mínimos durante anos, perde eficacia. E cando perde eficacia, quen ten capacidade económica busca alternativas privadas ou concertadas. Non estamos ante liberdade de elección, estamos ante desigualdade crecente. No ámbito da atención á diversidade, a situación resulta especialmente preocupante. Galicia arrastra unha falta estrutural de profesorado de pedagoxía terapéutica, de audición e linguaxe e de persoal auxiliar cuidador, o que impide garantir unha educación verdadeiramente inclusiva e adaptada ás necesidades do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Esta carencia non responde a feitos puntuais ni a circunstancias excepcionais, sino a unha ausencia continuada de planificación e de vontade política por parte da Xunta de Galicia. Ano tras ano, mantéñense ratios insuficientes de profesorado compartido entre centros e atrasos inxustificados na cobertura de prazas, mesmo cando existen informes e dictames que acreditan necesidades reais do alumnado. Ademais, a realidade educativa actual é máis complexa que hai unha década. Nos últimos anos, medraron os casos de alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Porén, este aumento non está sendo acompañado dun incremento proporcional de profesional. A problemática afecta a centros educativos de todo o territorio galego, tanto no ámbito rural como nos principais polos urbanos. Son numerosos os exemplos de centros que carecen de profesorado de PT e AL, a pesar de contar co alumnado con ditamen recoñecido, ou nos que a atención á diversidade queda gravemente limitada pola falta de recursos humanos mínimos, xerando unha situación de desigualdade entre concellos. Esta realidad contradí o discurso oficial da Xunta de Galicia en materia de inclusión educativa e atención individualizada e supón unha vulneración dos dereitos do alumnado máis vulnerable, así como unha carga adicional para as familias e para os propios concellos que en moitos casos vense obligados a cubrir carencias que non lles corresponde competencialmente. Cómpre lembrar que a Xunta de Galicia ostenta a competencia plena en materia educativa e, polo tanto, ten a obriga legal de garantir un sistema educativo público de calidade, inclusivo e no discriminatorio, dotando os centros dos profesionais necesarios para atender adecuadamente a todo o alumnado. Se o dereito está recoñecido, os recursos deben acompañalo. Este mesmo año, o CEIP Ría do Burgo mobilizou a súa comunidade educativa para reclamar máis profesorado especializado. Tamén se mobilizaron no CEIP Tarrío en cursos anteriores o IES Rego de Trave. Por todo o anterior, resulta imprescindible a posta en marcha dun plan de choque específico con medidas inmediatas e estruturais que permitan reforzar os cadros de persoal de profesorado de pedagoxía terapéutica e audición e linguaxe e dar resposta ás demandas reiteradas da comunidade educativa nos distintos concellos de Galicia. Por todo iso, a Corporación Municipal propón a seguinte proposta de acordos. Que o Pleno de Culleredo inste a Xunta de Galicia a 1. Elaborar e poner en marcha de maneira inmediata un plan de choque específico para reforzar o profesorado de Pedagoxía Terapéutica e Audición e Linguaxe en todos os centros educativos públicos do Concello de Culleredo, atendendo ás necesidades reais do alumnado, garantindo que cada centro dispoña dos profesionais necesarios e suficientes para ofrecer unha atención á diversidade individualizada, continuada e de calidade, adaptada ás necesidades reais do alumnado. 2. Dotar este plan de choque dos recursos económicos e humanos necesarios, garantindo a súa eficacia, estabilidade e continuidade no tempo. 3. Revisar os criterios de asignación e os ratios de profesorado de PT e AL co obxectivo de asegurar unha atención educativa inclusiva, individualizada e de calidade en todos os centros educativos públicos de Galicia, con independencia da súa localización xeográfica e das características sociodemográficas de cada concello. 4. Garantir a cobertura efectiva das prazas necesarias desde o inicio de cada curso escolar, evitando atrasos que perxudiquen o dereito á educación do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Moitas gracias. Pasamos á moción número 6, presentada por a Alternativa dos Veciños, para demandar á Xunta de Galicia o financiamento do 100% do servicio de axuda no fogar. Ten a palabra dona Thais Paia, de Alternativa dos Veciños. Grazas, alcalde. A situación de asfixia financeira que padecen os concellos galegos debido ao exercicio de competencias delegadas pola Xunta de Galicia chegou a un punto de non retorno. O caso máis flagrante é o da dependencia e o Servicio de Axuda no Fogar, SAF. Mentres a Xunta de Galicia ostenta a competencia exclusiva en políticas sociais, son os concellos os que, na práctica, sosteñen o sistema. A Administración autonómica limítase a transferir unha contía por hora que non cobre nin de lonxe o custo real que os concellos pagarán ás empresas prestadoras ou ao personal propio. Esta diferencia, que debería ser asumida ao 100% pola Xunta e o Estado, está a ser cuberta con fondos municipais, o que supón un detraemento dos recursos para obras, cultura, deportes e servicios básicos locais. Recentemente, o acordo asignado entre a FEGAMP e a Xunta de Galicia non fixo máis que oficializar unha inxusticia. Este convenio, que establece que para o 2028 unha aportación da Xunta de Galicia de 18 euros por hora non cubrirá o 100% do custo do SAF, que neste momento en algúns concellos xa está en 24 euros hora e que con toda seguridade se verá incrementado próximamente de forma considerable. Aceptar migallas mentres as arcas municipais se baleiran para exercer competencias autonómicas é un erro que non podemos permitirnos por máis tempo. Pero é que, ademais, non se trata só dunha cuestión financeira. O sistema de atención á dependencia camiña cara ao colapso. Para evitalo, a Xunta está na obriga de abrir un diálogo sinceiro con todas as partes interesadas: concellos, asociacións, ONGs, patronal, sindicatos, axentes sociais, para buscar alternativas e solucións que permitan establecer medidas realmente efectivas e non máis plans de choque ineficaces, absurdos e lonxanos das necesidades reais das persoas dependentes e as súas familias. A crise do modelo imposto polo goberno autonómico maniféstase, por exemplo, nos tempos que tarda a Xunta de Galicia en resolver as valoracións de dependencia ou na continua perda de calidade do servicio, motivada principalmente polas condicións laborais das traballadoras do SAF, maioritariamente mulleres, cun convenio colectivo que leva máis dunha década caducado, sen medidas de prevención de riscos adoptadas, etc. Por todo o exposto, o Grupo Municipal de Alternativa aos Veciños solicitan ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia a incrementar de forma inmediata o financiamento do SAF, Servicio de Atención ao Fogar, ata acadar o 100% do custo real do servicio, liberando aos concellos de realizar achegas económicas por competencias que non lles son propias. Segundo, solicitar á Xunta de Galicia un modelo de atención ás persoas dependentes que parta do diálogo con todas as partes implicadas, para que se poida mellorar realmente a calidade de atención. Terceiro, notificar este acordo a todos, á Xunta de Galicia e á FEGAMP. Agardamos esperar co seu apoio. Moitas grazas. Moitas gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Quen solicita a palabra, por favor? Señor Chouciño, ten a palabra. Moitas grazas, creo que se me escoita. Bueno, pregunto se se me escoita porque estamos estrenando o sistema de videoactas, se non me equivoco, é correcto, non, señor alcalde? A retransmisión do pleno. Sí. E tamén o sistema de videoacta ou non? No, todavía non. Todavía non. Ah, vale. Como os vin antes aí, fíxose o ensaio na última comisión informativa, entendía que sí que xa se estaba probando. Ben, pois daquela, unha vez aclarado eso, diría a respecto da moción que se acaba de ler, que nos parece perfecto. O BNG ten levado este tema ao Parlamento e teno defendido de forma constante que vehemente, porque parécenos unha injusticia que efectivamente se estea por parte da Xunta de Galicia facendo cargar aos concellos con custos que lle son alleos. Non é único. Temos, por exemplo, o caso do Conservatorio, no que tamén houbo iniciativas do BNG no Parlamento, ben é certo que sempre baten con ese muro de hormigón que é a maioría absoluta do Partido Popular no Parlamento Galego, e poderíamos poñer máis exemplos. Isto vai en detrimento do financiamento municipal, pero parece que a forma de vaciar de contido o goberno galego pois pasa tanto por decir que as cousas son responsabilidade do goberno central como por empaquetarlles aos concellos. Podemos falar tamén do que pasa ca xestión dos requerimentos da xestión da biomasa. Poderíamos falar de moitas máis cousas que continuamente lle están empaquetando aos concellos. Por tanto, teñen o noso apoio para esta proposta. O custo estimábase, creo que, por hora, nuns 24 euros, creo que se falaba, estáse cubrindo, ou nesta proposta que se aprobou na FEGAMP, creo que pouco máis da mitade, non? 18 ou unha cousa así. Ben, pero a maiores de eso queremos comentar que, mire, vamos tamén aproveitar a ocasión, non perdamos a ocasión, para valorar como temos isto a nivel municipal, porque tamén se economiza, tamén se mellora o servizo se se ten os servicios licitados. Eu busquei a última licitación que houbo deste servizo en Culleredo e teño aquí o documento, o prego de condicións administrativas, que di que isto licitouse no ano 2012 e o prazo era por 3 anos prorrogable por un máis. Eso situaríanos en 2016. É dicir, que hai 10 anos que estaría vencido, unha vez agotadas as prórrogas, o contrato do SAD de Culleredo e síguese prestando en esas condicións. E eso fai perder o control, primeiro de todo, de como se está prestando o servicio. Aquí queremos lembrar que houbo unha queixa de uns veciños en plena pandemia en donde foi unha persoa traballadora a que levou o virus a unha casa que dou lugar a un falecemento. Pero é que esa persoa que estábase queixando de que non tiña nin as mascarillas que debía ter para cambiar en cada sitio, nin o resto de EPIs. Por tanto, eso parécenos o máis grave. Pero hai máis cousas. É que resulta que hai que decir que en aquel momento que se licitou para 4 anos, estando no goberno o BNG, en esta área, pois buscouse, e lembro a compañera Rocío contándome esta cuestión, de que o precio por hora que se pretendía poñer en 9 euros por hora, se elevara a, teño aquí os pregos, 14,10 en servicio ordinario, a 16,82 en servicio imprevisto domingo e festivo e a 45 euros por noite completa entre as 22 e as 8 da mañán, que sería condicións excepcionais. Isto buscouse a propósito porque se decía que a 9 euros por hora, como se propoñía en aquel momento, era imposible prestar un servicio de calidade e que un traballador estuvera ganando o seu caldo, como se di vulgarmente, de unha forma lícita, non? E de unha forma xusta. Por tanto, nós propoñeríamos que se incluíra solamente a efectos testemunhais unha liña que dixera que o goberno municipal iniciará o expediente de licitación para a contratación do servicio, porque esa será a forma de que se presenten empresas que compitan por ofrecer un mellor servicio ao mellor prezo. Agradeceríamos que o Grupo de Alternativa dos Veciños aceptara esta nosa proposta, que é tan breve, verdad? Por iso non tomamos a medida de entregarlla por escrito antes, porque saben que é unha frase moi simple. O Goberno municipal iniciará o expediente de licitación para a contratación do servicio do SAD, que, repito, leva vencido desde 2016 e préstase en precario. Moitas grazas. Ten a palabra Izaskun García, del Grupo Gracias. Popular. El servicio de ayuda a domicilio no es un debate ideológico, es un servicio esencial que cuida a nuestros mayores y a las personas dependientes y que los concellos estamos obligados a prestar. Y conviene empezar por el principio, con claridad, para que nuestros vecinos que nos escuchan lo entiendan perfectamente. El SAF es competencia municipal según la Ley de Dependencia del Estado y la Ley de Servicios Sociales de Galicia. Eso significa que el Concello no puede decir que no, aunque el dinero no llegue. Ahora bien, y esto es clave, que la competencia sea municipal no significa que la financiación sea municipal. La propia Ley de Dependencia establece que el sistema debe financiarse de forma corresponsable, con la aportación de la comunidad autónoma y del Estado, al 50%, más el copago del usuario. Eso lo dice los artículos 32 y 33 de la ley. Aquí los tengo. La aportación de la comunidad autónoma será para cada año al menos igual a la de la Administración General del Estado, como consecuencia de lo previsto en este apartado y en el anterior. Y el artículo 33, los beneficiarios de las prestaciones de dependencia partirán en la financiación de las mismas según el tipo y coste del servicio y su capacidad económica personal. Entonces, ¿el problema dónde está? El problema real. Pues que los datos que tenemos de la página oficial del Ministerio de España dicen que los porcentajes de financiación no se ajustan al 50%. Está financiando en un porcentaje mayor la Xunta que el Estado. Entonces, la Xunta ha ido aumentando su aportación y el Estado también, pero no está llegando al 50% que le corresponde. Y esto no es una opinión política, es un incumplimiento objetivo del modelo de financiación del sistema de dependencia. Y cuando una administración no cumple, ¿qué es lo que ocurre? Pues que el coste se traslada al más débil, a los concellos, a la administración más débil. Entonces, además, Galicia parte con desventaja porque el SAF aquí es más caro que en la media estatal, por razones que todo el mundo conoce, pues de población más envejecida, de dispersión territorial y de una dependencia mayor de este servicio. Así que no se puede el Estado financiar igual a quien tiene realidades completamente distintas. Por eso hay que decirlo también con justicia institucional. La Xunta, consciente de este problema, ha actuado y el resultado de esta actuación es que ha negociado con la FEGAMP y ha alcanzado un acuerdo para incrementar la financiación del SAF pasando de los 12 euros hora a los 18 en 3 años. En 2025 fueron 12 euros hora, 2026 16 euros hora porque tiene carácter retroactivo, en el 2027 17 euros hora y llegando al 2028 a 18 euros hora. Eso es diálogo, responsabilidad y lealtad con los ayuntamientos. ¿Y qué significa esto para Culleredo? Pues que la aportación de la Xunta pasará de casi 500.000 euros a 742.000, un incremento importante. Y si decimos toda la verdad, el coste real del SAF en Culleredo a día de hoy es de 19 euros hora. Es decir, con este esfuerzo de la Xunta y con el copago del usuario, se cubriría en Culleredo el coste real del servicio. Y nosotros creemos que aquí el problema real no es la Xunta, el problema es que el Estado fija derechos, pero no pone el dinero suficiente para financiarlos, y eso no es justo ni sostenible. Por todo ello, presentamos una enmienda clara y razonable, pedir al Estado que cumpla la ley y que asuma la parte que le corresponde. Por nuestra parte, la enmienda quedaría instar al Gobierno de España a cumplir lo establecido en la Ley 39/2006 de promoción de la autonomía personal y atención a las personas en situación de dependencia, asumiendo una financiación suficiente y corresponsable del sistema, avanzando hacia el objetivo del 50% del coste total, junto con las comunidades autónomas y el copago de los usuarios, e instar a la Xunta de Galicia a consolidar y evaluar periódicamente el impacto del acuerdo alcanzado con la FEGAMP para la mejora progresiva de la financiación del servicio de ayuda a domicilio. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista, dona Marta Figueroa. Gracias, alcalde. Bueno, adelantar a Alternativa aos veciños que aprobaron esta moción como pode ser de outra maneira. Creo que algo que todos compartimos es que la atención, la ayuda a domicilio, el SAF, Y la dependencia es algo en nuestra sociedad a día de hoy muy necesario. Es verdad que es competencia de la Xunta, de la comunidad autónoma. Aquí podemos decir lo que queramos, pero evidentemente deberían de subvencionar al 100%. Culleredo sí está pagando a 19 euros. Se licitó y se inició la licitación por 26, lógicamente porque, como bien se explica también en la moción de alternativa, el convenio colectivo tiene que dignificar a las trabajadoras del sector. Pero todos los ayuntamientos de todos los colores coinciden en lo mismo. Medianos, pequeños, lo sufren mucho más que los grandes, que es que asumimos estamos llegando al 50% del servicio. No es verdad que con el copago y lo que aporta la Xunta y el Estado se cubre, no es verdad. Yo en cualquier momento, no es mi moción ni es el momento, tenemos datos para aportar de lo que es los plazos que tarda la Xunta, las horas que le da la Xunta a Culleredo y lo que financia de esas horas. También puedo hablar de las horas que por responsabilidad política tiene este ayuntamiento con un SAP municipal básico, que casi se equiparan a las de la Xunta y que la financiación por parte del ente autonómico es mínima. La subida va a seguir creciendo, la partida no eran 12, eran 14, se sube ahí en el 26 a 16, en el 27 a 17 y en el 28 a 18. Cuando se está sacando la licitación ahora en el 2026, en casi todos los ayuntamientos, entre 24 y 26 euros. Por tanto, todo nuestro apoyo a la moción, porque creemos que es súper necesaria. Gracias. Tais. Sí, gracias, alcalde. Bueno, pola nosa parte de decir, dar as gracias ao grupo do PSOE, dar as gracias ao BNG, que tamén adiantou o seu apoio, por suposto, a liña que propón nos parece razonable, e tamén poderíamos decir que estamos incluso de acordo co plantexamento inicial que plantea o grupo do PP, se ben é certo que, sendo certa a competencia de financiación que teñen compartida neste caso a Xunta de Galicia e o Estado, tamén é certo que a obriga de transferir os fondos é única e exclusivamente da Xunta de Galicia. Por tanto, o noso interlocutor directo e con que estamos lexitimados para actuar á hora de reclamar calquer tipo de instancia relativa á financiación que debe ter o SAF neste caso é única e exclusivamente a Xunta de Galicia. Se o Estado debe ou non cartos á Xunta de Galicia, entendo que o último que se debe de ver prexudicado é o Concello de Culleredo. Nós aquí, como concelleiros, estamos única e exclusivamente defendendo os intereses do Concello de Culleredo. Como digo, o noso interlocutor directo a efectos de reclamar isto é a Xunta de Galicia e a partir de aí podemos incluso estar de acordo que a Xunta de Galicia reclame ao Estado que corresponda, pero entendemos que nin esta é a vía necesaria, nin tampouco estamos lexitimados para poder facelo. Por tanto, non é que non queiramos asumir a súa emenda, sino que creemos que directamente non tería sentido e que sería se cadra incluso emendar a plana para non finalmente non conseguir nada. Queremos simplificar a proposta, que se insta a Xunta de Galicia a incrementar isto, e se a Xunta de Galicia ten a ben e ten forma de lexitimalo, reclamar ao Estado que corresponda, por suposto, máis que apoiado pola nosa parte e adiante para facelo, pero non creemos nin que esta sea a vía, nin que, como decimos, a nivel municipal estemos instados para facelo. Así que, lamentando moito, non vamos a poder admitir a emenda e si nos gustaría, independientemente de eso, que, bueno, que se puderan replantexar o voto a favor, porque ao fin e ao cabo o único perxudicado aquí sería o Concello de Culleredo, independientemente de outras instancias que podían ser a autonómica e estatal, que entendemos que ao noso efecto nos deberían de resultar alleas. Nada máis, moitas grazas. Ben, había unha proposta tamén do BNG. Sí, simplemente decir que o expediente xa está iniciado, dende o mes de xaneiro. Ahora o que falta é, lóxicamente, levalo ao perfil do contratante. Vale, quero dicilo a efectos de que non hai ningún inconveniente en que se introduza, pero sí é certo que o expediente xa está iniciado por contratación. Vale, unha vez xa aclarados todos os aspectos que había e estas cuestións de última hora cos servicios técnicos de servicios sociais, pois xa se concluíu que se podía iniciar ese expediente de licitación e nas semanas próximas, nos vindeiros días, estará, imaginamos, xa no perfil. Vale? Moi ben. Pois admitida esa emenda do BNG e con esta aclaración ao respecto, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobada cos votos a favor de Alternativa dos Veciños, BNG e Grupo Socialista. E a abstención do Grupo Popular. Punto número 7, moción do Grupo Alternativa dos Veciños para a creación dun espazo xove no quiosco da Praza da Igrexa de Vilaboa. Ten a palabra dona Tais Palla, de Alternativa dos Veciños. Sí, moitas grazas, señor alcalde. A parroquia de Vilaboa, e máis concretamente a contorna da Praza da Iglesia, constitúe un dos núcleos de maior densidade e dinamismo do Concello de Culleredo. Porén, este crecemento non se viu reflectido nunha oferta proporcional de servicios públicos destinados especialmente ás novas xeracións. Esta iniciativa nace e fundaméntase directamente nas diferentes demandas veciñais trasladadas a este grupo municipal. Os veciños e veciñas de Vilaboa veñen manifestando de xeito reiterado e preocupado a falta de alternativas de lecer e servizos que o Concello ofrece para que a mocidade poida desenvolver un ocio saludable e participativo. A xuventude de Vilaboa non dispón hoxe dun espazo de referencia propio onde socializar fóra do ámbito comercial ou escolar, o que xera un valeiro na oferta pública municipal nesa zona. No pleno de novembro do 2025 preguntamos sobre o estado deste inmobre e a resposta foi a seguinte, cito textualmente: a situación real é que o quiosco é un ben municipal dispoñible, sen uso asignado e sen procedimento en curso. A día de hoxe non consta ningunha solicitude de uso sobre o mesmo. A proposta de aproveitar o quiosco da Praza de Vilaboa non é casual, responde a unha triple necesidade. Primeiro, aproveitamento do patrimonio e recursos existentes. Nun contexto onde a xestión eficiente do gasto público é fundamental, resulta contraproducente manter instalacións municipais infrautilizadas ou pechadas mentres existen carencias de servicios. A rehabilitación deste quiosco como espacio xove permite dar un uso útil e social a un ben público sen necesidade de grandes investimentos en novas construccións. Segundo, sería un punto de conexión coa administración. Este espazo non debe ser só un lugar de lecer, senón tamén un punto de información e conexión directa co Departamento de Xuventude do Concello. Un servicio que permita chegar aos servicios dispoñibles dentro da Oficina de Información, Orientación e Asesoramento Xuvenil do Departamento, para baixar a administración á rúa e facela accesible aos máis novos, fomentando a súa participación na vida pública e asociativa de Culleredo. Terceiro, déficit de espacios específicos para a mocidade, a pesar de existir o Servicio Municipal de Información Xuvenil do Departamento de Xuventude. A mocidade do municipio carece dun espacio específico onde poder desenvolver as súas iniciativas ou proxectos xuvenís, situación que contrasta coa existencia de instalacións específicas para outros colectivos. Ao tratarse dunha proposta orientada a impulsar a participación xuvenil, resultaría convinte que a iniciativa parta dun proceso de consulta aberta coa mocidade do municipio, en colaboración cos centros educativos e habilitando canles de participación para a mocidade, pero tamén para familias e colectivos veciñais, co obxecto de adaptar este espacio ás necesidades e inquedanzas reais da comunidade. En conclusión, a veciñanza demanda que o Concello actúe sobre as infraestructuras que xa ten para ofrecer alternativas reais contra a falta de conexión entre a mocidade. A recuperación do quiosco de Vilaboa é un paso necesario para converter a plaza nun espacio vivo, seguro e integrador, no que poidan convivir diferentes xeracións. Por todo o exposto, a Alternativa dos Veciños propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local a iniciar de inmediato os trámites técnicos e administrativos para a recuperación, a reconversión, perdón, e acondicionamento do quiosco da Praza da Igrexa de Vilaboa nun espacio xove. Segundo, desenvolver un proceso de recollida de propostas mediante un formulario anónimo en liña, difundindo a través da web municipal e redes sociais do Concello de Culleredo, co fin de recoller as demandas da mocidade, das familias e dos colectivos veciñais para orientar o deseño e a creación do servicio. Terceiro, dotar a instalación dos medios materiais humanos necesarios para que funcione como punto de encontro xuvenil, espazo para o desenvolvemento de actividades de educación non formal para o lecer e tempo libre autoxestionadas, pero tamén promovidas dende o Concello sendo un punto de difusión da información do Departamento de Xuventude. Cuarto, habilitar a partida orzamentaria necesaria para a execución das obras de mellora e o mantemento sostible desta nova infraestructura sociocultural. Nada máis, moitas grazas. Agardamos contar co voso apoio. Abrimos unha quenda de intervencións. Sí. BNG. Bien. Señor Faraldo, Grupo Popular. La plaza de la iglesia de Vilaboa tendrá un parking subterráneo público y eso es lo que la gente demanda. Todos hemos escuchado esto aquí, en el pleno. No sabemos qué musa del urbanismo visitó aquella tarde del 13 de mayo al señor Ribó cuando nos anunciaba dicha obra, pero desde entonces no hemos visto ni proyecto técnico, ni estudio de viabilidad, ni proyecto participativo que avale aquella afirmación. Vilaboa necesita proyectos nacidos del consenso y no de iluminaciones repentinas. Pero vayamos al fondo de la moción. La idea de crear un espacio joven nos parece muy positiva. Lo decimos con claridad, la juventud necesita espacios propios, necesita participación y necesita que la Administración se acerque a su realidad. Lo que no compartimos es la ubicación por varios motivos. El primero sería la demanda real de los vecinos. Nosotros hemos realizado una consulta vecinal específica en Vilaboa, hablando con las familias, con usuarios habituales de la plaza, con personas que utilizan diariamente este entorno, y la demanda mayoritaria es reabrirlo como lo que era, un kiosco cafetería que daba servicio a la plaza y con baños públicos. Estamos hablando dun espacio que claramente es familiar e infantil, con un área recreativa para los más pequeños, y en ese contexto creemos que el servicio más necesario es uno básico y funcional, non un equipamiento con un perfil de uso distinto que podría incluso generar algún tipo de tensión en la convivencia y del espacio. Son muchos los padres que nos demandan la reapertura de esos baños y el servicio de terraza y cafetería, y así lo hemos presentado aquí en este pleno anteriormente. Otro motivo, además, es que desconocemos también el estado real del inmueble. No sabemos si estructuralmente es viable una rehabilitación, cuál sería el coste o si, llegado el caso, sería más razonable incluso demoler y construir uno nuevo conforme a las necesidades actuales de la normativa vigente. Antes de decidir el uso, quizá lo responsable sería conocer el estado técnico del edificio. El aspecto exterior que presenta es deplorable y años de absoluto abandono pueden haber hecho mella en él. Pero no podemos votar en contra de una idea que en abstracto consideramos muy buena. Aunque tampoco podemos apoyar esta propuesta porque, en nuestra opinión, no responde a la prioridad real de esta plaza en concreto. Porque a veces la mejor política no es reinventar el espacio, sino escuchar a quienes lo viven cada día, y eso es lo que hemos hecho nosotros. Vamos a abstenernos en esta moción, pero sí nos gustaría recuperar esta iniciativa para llevar a cabo un diálogo de la posibilidad de buscar una ubicación realmente adecuada para este fin. Y también aprovechar desde aquí para pedir nuevamente la recuperación de estas instalaciones que llevan años reclamando los vecinos, para un parque que ha sido un despropósito desde el primer día de su inauguración. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra Cris Pardo, concelleira de Xuventude. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois dicirlles que nós compartimos o obxectivo que se propón e entendemos que o primer paso pois é a solicitude dun estudio de viabilidade para analizar as posibilidades reais. Despois, a partir dese estudo, continuar avanzando cos acordos que aquí se traen. Por todo isto, nós adiantamos o noso voto favorable. Non sei se quere pechar a intervención. Gracias, alcalde. Bueno, dar as grazas aos grupos que adiantaron o seu voto a favor. Neste caso, dar as grazas tamén á aportación que fixo o compañeiro Faraldo. Compartimos incluso tamén que efectivamente outra necesidade que podía ser útil sería retomar o que xa había no seu momento, tanto é así que hai anos Alternativa dos Veciños trouxo esa mesma moción. Se ben é certo que, bueno, está claro que se ve que compartimos con personas diferentes, nós neste caso volvemos a facer unha consulta e sí que nos trasladaron máis ben a xente nova da zona, que independientemente que o quiosco como cafetería podía ser útil, e eso non o discutimos para nada, de feito podemos compartir, pois tamén botaban en falta esta outra proposta ou esta outra salida de cara a que a xente nova poida ter servicios, incluso nos poñían a referencia de que fora algo semellante, salvando a distancia dos medios do propio inmoble, e que o que se facía na Casa das Palmeras do Concello de Cambre. Entón, bueno, recollemos esa petición, a traemos aquí e evidentemente a vamos a respaldar hasta o final e ogallá poida prosperar, pero en calquer caso agradecemos a súa aportación. Nada máis. Moitas grazas. Gracias. Solo dicir, hai un modelo de éxito no Concello da Coruña que en Catro Camiños, donde se sustituíu a cafetería por un centro destas características que podemos incluso pedirlle aos técnicos municipais da Concello da Coruña que nos fagan algunha aportación nese sentido, porque parece que está funcionando axeitadamente. Ben, procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra? Abstencións? Ben, pois sale adiante a moción de Alternativa dos Veciños co voto favorable de Alternativa dos Veciños, BNG e Partido Socialista. Abstención do Grupo Popular, Partido Popular. Ben, pasamos a asuntos de urxencia. Hai dúas mocións de urxencia. Antes de que se produza a votación regulamentaria para que estas mocións se xustifique a ausencia e salgan adiante, decir por parte desta alcaldía e do equipo de goberno que as mocións de urxencia deben de responder a situacións excepcionais e non, bueno, pois, alterar sistemáticamente a orde do día dos plenos. Ata unha hora ou 2 horas antes da Xunta de Voceiros, os diferentes grupos teñen a posibilidade de presentar as súas mocións para que poidan ser estudiadas polo pleno. É certo que en ocasións, pois por cuestións de datas, por cuestións de plazos, por cuestións de oportunidade inminente, pois en ocasións é necesario introducir mocións de urxencia, pero aquelas mocións que poidan esperar a convocatoria dun pleno extraordinario cos procedementos que establece a lei, ou esperar ao seguinte pleno, pois nós non consideramos que sexan situacións excepcionais nin que xustifiquen a urxencia. Non obstante, o pleno é soberano, é o pleno que ten que decidir si efectivamente pois estas mocións pasan ou non ese filtro para o seu debate, e hai dúas mocións presentadas polo BNG, que unha é relacionada pois cos niveis de moción para a modificación das bases de execución do orzamento municipal, e unha segunda que é a moción para exixir garantías no funcionamento de control aéreo do aeroporto de Alvedro. Si lle parece ao voceiro ou representante do BNG que se lle encomende pois esta cuestión que xustifique a ausencia da moción primeira, que creo que é moción para a modificación das bases de execución do orzamento municipal. Señor Souciño, vostede? Sí. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Imos ver. Vamos empezar por esta cuestión do control aéreo. E vamos decir por qué nos parece urxente. Tuvemos hai uns días... Perdón, estamos debatindo o primeiro que presentou, que creo que é o de moción para a modificación das bases de execución do orzamento municipal. Vale. Sí. Ben, non sei sí, se esta é a orde ou... Sí. Sí, presenteinas sí unha detrás de outra. Pola orde esta, vamos. E traías colocadas así. Uh -huh. Ben, a primeira cuestión é a proposta para a modificación das bases de execución do orzamento municipal. Ben, a xustificación en realidade xa vai nos primeiros parágrafos nos que decimos que Culleredo leva prorrogando o orzamento desde 2023. Prorrogouno para 2024, prorrogouno para 2025 e agora houbo unha resolución no mes de xaneiro no que o prorroga para 2026. Este texto presentámoslo desde o BNG dúas veces xa. Unha vez foi, paréceme recordar, en 2025, con motivo de un modificativo de crédito no que vostedes pois querían sacar adiante un modificativo de crédito sin que cambiáramos nada máis no orzamento que aquelas partidas que decían que eran pois dunha magnitude considerable. Foi tamén presentada o pasado mes de novembro, creo que foi, ou de decembro, por unha cuestión similar. E nas dúas ocasións o BNG pois foi prudente, atendiu as chamadas á solicitude de retirala do orden do día, porque decíase que se estaba redactando un orzamento, pero que se estaba redactando un orzamento xa desde 2024. Non sei se hai que relembrar que temos que ter un orzamento todos os anos, que hai que aprobalo antes do 31 de decembro do ano anterior á entrada en vigor. É dicir, debería estar antes do 31 de decembro do 25 para o 26. Pero é que o alcalde en novembro, decembro, volvía a dicir que en xaneiro, cando nos pediu que retiráramos este texto, que se comprometía a ter no mes de xaneiro un orzamento presentado. Bueno, pois nin unha cousa nin a outra. Pero que estamos en febreiro, e na comisión informativa da semana pasada, preguntámoslle á concelleira de Facenda si vai haber efectivamente unha presentación do orzamento. E vólvenos a dar unha excusa que escoitamos mil veces. E mentras tanto, a excusa que nos damos mil veces é que están valorando o coste dos servicios para incluílo no orzamento. É que é unha cousa eterna, reiterada, recurrente, si me permiten a licencia aburrida. Por tanto, consideramos que deixar avanzar máis o exercicio, permitíndolles a ustedes que teñan un nivel de vinculación que fixeron cando tiña maioría absoluta, e que, por tanto, ten o máximo nivel de vinculación dos créditos, é dicir, que teñen simplemente 6 bolsas de créditos para movelos como vostedes queiran entre cada unha delas, vale? Pois, ao noso modo de ver, require que xa canto antes, antes de que avancemos máis no exercicio, pois fagamos esta modificación. Ese é o motivo polo que propoñemos que, por favor, voten a favor da urxencia, porque senón no mes de marzo empeoraría, avanzaría máis o exercicio. Entón, se lles parece ben, pois votamos a urxencia, debatímolo, creo que quedou plenamente justificado. Moitas grazas. Ben, simplemente matizar que esa circunstancia xa se daba no momento da convocatoria do pleno de a Xunta de Voceiros, non cambiou en absoluto dende o mércoles da semana pasada que foi a Xunta de Voceiros ata hoxe era prácticamente imposible, improcedente, pois presentar a proposta do pleno, co cal, insisto, se podería haber presentado unha moción polo procedimento ordinario. Nós, en boa lóxica, non vamos nin a entrar en ningún debate en outro sentido. Creo que a causa que vostede xustifica, independentemente de que hai unha veracidade de que o orzamento non está aprobado, eso non o pode negar ninguén, non é óbice para recoñecer igualmente que vostede podía haber presentado a moción en tempo e forma e ademais dun tema excesivamente delicado que require de informes técnicos e que estamos a 2 horas dende que, ou 3 horas dende que vostede presentou a moción. O mismo nivel de exixencia que se nos exixe ao equipo de goberno cando ás veces por unha cuestión de non 24 horas, sino de 22, de 22 ou de 21 horas, pois vostedes nos dicen que necesitan tempo para ver as cuestións dentro do procedimento ordinario, nunha situación extraordinaria como esta, como vostede comprenderá, bueno, pois o tema dos controladores aéreos, que é outra moción que vostede trae, tamén é unha noticia que non é de agora, que é de hai bastante tempo. Pero, bueno, podemos entrar en que non fai falta ningún informe xurídico, nin de intervención, nin técnico, para poder avaliar con criterio o que vostede nos propón. Neste caso, sí, é unha cuestión que require de informes e que, bueno, que se podería haber plantexado co tempo suficiente para emitir aquí un informe e incluso poder contar coa presencia do interventor accidental no propio pleno para que nos puidera orientar, como tamén nos orientou pois nas outras ocasións que vostede acaba de mencionar. Pero non é co ánimo ni moito menos de interferir no voto dos demais grupos, sino simplemente a modo aclaratorio e que foi unha costume que sempre se tivo ao longo dos anos en as diferentes corporacións deste pleno municipal. Procedemos á votación. Creo que xa está debatido a urxencia. Vamos a proceder á votación. Votación da urxencia deste punto, que é moción para a modificación das bases de execución do orzamento municipal. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Pois acepta a urxencia cos votos favorables de BNG e Grupo Popular. Quen vai a defender a moción? Adiante, señor Chouciño. Moitas grazas, señor alcalde, gracias ao Partido Popular que apoia a urxencia e que entendiu as nosas explicacións. Solo por añadir unha cousa máis. Isto aclárasenos o martes pasado á 1 da tarde de que non hai orzamento. Quizás a culpa teñamos nós por aínda darlles un mínimo de confianza, porque non tiñamos evidentemente preparado e adaptado o texto para presentalo o día seguinte antes da 1 da tarde. Ese foi o motivo que cometimos o error de confiar en ustedes. Ben, a continuación pasamos a aclarar e a redactar o texto. Culleredo non tivo un documento de orzamento en 2024, nin en 2025, e vai camiño de non telo en 2026. Polo menos non o ten en plazo xa a día de hoxe. O orzamento municipal debe de ser aprobado definitivamente antes do 31 de decembro do ano anterior ao exercicio no que deba aplicarse. O señor Riobó non cumpriu en ningún dos 8 anos nos que leva sendo alcalde a obriga legal de presentar uns orzamentos municipais para a súa entrada en vigor co inicio do ano, tal e como exixe a lei reguladora das facendas fiscais, das facendas locais, perdón, de forma que permita a planificación de execución dos ingresos e os gastos do exercicio, o que, alén de supoñer un incumprimento fragrante dunha das tarefas fundamentais en calquera administración, perxudica a boa marcha dos investimentos e servizos que dean cumprimento ás necesidades veciñais. Para cumplir con esta obriga legal, calquera goberno con mínimo rigor e seriedade presenta un borrador antes do mes de outubro para ser debatido e poder sometelo á aprobación provisional de forma que dé a tempo a sometelo ao obrigado trámite de exposición pública e, no caso de haber emenda, sometelas á deliberación do Pleno para a súa aprobación definitiva antes do fin do ano, do 31 de decembro. No tempo transcorrido, levamos escoitadas 1001 mentiras, podemos calificalo así, sobre o estado do proxecto de orzamentos. Mentiras da boca do propio alcalde, da súa conselleira de Economía e Facenda, de Urbanismo, señora Marta Iglesias, quen, tal e como consta nas actas do Pleno Municipal, levan anunciando a súa presentación desde hai meses, cando, dando incluso prazos que hoxe saeu en evidencia eran mentira. Se calquera pode estar a preguntar cal é o motivo, a resposta é sinxela. En primeiro lugar, o goberno do señor Riobó quere seguir facendo o que lle peta cos cartos de todos os veciños e veciñas do Culleredo. Non quere negociar absolutamente ningún aspecto dos orzamentos con ningunha das outras forzas representadas nesta corporación municipal, nin escoitar as propostas presentadas pola veciñanza dentro de proceso de orzamentos participativos que levan sendo ignoradas durante os dous últimos anos. En segundo lugar, o goberno do señor Riobó quere seguir dispoñendo da ferramenta que lle permite facer e desfacer cos cartos públicos contra o planificado e aprobado, xa que as bases de execución do orzamento que aprobou en 2023 co rodillo da maioría absoluta que tiña daquela, é dicir, as regras que se deben seguir para a execución do gasto, permiten cambiar os cartos entre partidas dentro de cada un dos grandes seis capítulos nos que se divide o orzamento. Actualmente o goberno municipal utiliza o orzamento como se fora unha saca da que se pode sacar cartos para o que lle peta, mentras vai despindo un santo para vestir outro. A intervención municipal leva anos reclamando que se deben presentar uns orzamentos con partidas con títulos máis específicos e non con xeneralidades que impiden unha execución do orzamento cuns mínimos de transparencia. Por todo o exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación para o seu debate, se procede a aprobación dos seguintes acordos. Iniciar expediente de modificación das bases de execución do orzamento vixente, prorrogado mediante a Resolución 4/2026 da seguinte forma, onde di modificar a base 3 das bases de execución do orzamento, donde di base 3, vinculación, nivel de vinculación xurídica dos créditos. Establécese como nivel de vinculación xurídica dos créditos a área de gasto a nivel de clasificación por programas e o capítulo a nivel de clasificación económica. Ese é o que di a día de hoxe, pois quedaría redactado ca modificación da seguinte forma. Base 3, nivel de vinculación xurídica dos créditos. 1. Establécese como nivel de vinculación xurídica dos créditos A política de gasto a nivel de clasificación por programas e B, o artigo a nivel de clasificación económica. Isto é o que se chama un nivel 2-2. Tampouco estamos sendo demasiado severos con vostedes. Seguramente merecería máis severidade, pero é un primeiro paso para avanzar en que se tome con máis rigor o uso dos fondos públicos e o cumprimento da lei de como hai que facelo, non? Por tanto, agardamos o seu voto a favor e nada máis e moitas grazas. Moi ben, abrimos unha quenda de intervencións. Quen solicita a palabra? Sí, señora Izaskun, de Grupo Popular, adiante. Gracias. Bueno, Culleredo lleva 3 años sin presupuestos, pues porque el alcalde o no sabe, o no quiere, o no puede planificar. Y cuando un concello no tiene presupuestos, pasa lo que está pasando aquí. Desorden, improvisación y decisiones a dedo. ¿Y qué significa no tener presupuestos? Pues significa que se dejan de invertir cerca de 6 millones al año, pues en proyectos nuevos, en cubrir necesidades de los vecinos, en obras que se anuncian y nunca llegan, en servicios que funcionan a base de parches, en vecinos que pagan impuestos sin saber en qué se gasta su dinero. Es como llevar una casa sin saber lo que entra y lo que sale, pero gastando igual. Y aquí el problema, lo más grave es que sin presupuestos claros y sin bases de ejecución actualizadas, pues el alcalde y este gobierno mueven el dinero de una partida a otra, pues como les da la gana. Dinero que era para una cosa, acaba en otra. Entonces, hoy se decide una prioridad, pero mañana otra distinta, y el pleno se entera tarde o mal. Así cualquiera gobierna. Gastas primero y preguntas después. ¿Y qué tenemos que hacer para ser responsables? Pues poner límites. El dinero que se aprueba para algo es para eso. Y si quieren cambiarlo, vienen a pleno y lo explican. Y así se deja de gobernar a base de improvisar. El ejemplo es clarísimo. Si el dinero es para arreglar calles, no puede acabar en propaganda y publicidad, porque hoy le apetezca a nuestro señor alcalde. Entonces, para nosotros, hoy estamos hablando de poner límites al gasto, es porque el alcalde ha sido incapaz de presentar unos presupuestos en tiempo y forma. Esto no es mala suerte, es mala gestión, y un alcalde que no presenta presupuestos, pues gobierna sin proyecto. Un alcalde que mueve el dinero sin control, gobierna sin respeto. Y Culleredo no merece ni lo uno ni lo otro. Por eso apoyaremos la moción del bloque. Simplemente una aclaración. Usted me pide a mí o me dice si sé o no aprobar los presupuestos. Algún conocimiento en ese sentido tengo, aunque efectivamente comparto en que no están aprobados, porque es cierto que no lo están, pero los ejemplos no se pueden hacer con demagogia ni con una finalidad política. Es decir, no se puede pasar por ningún nivel de vinculación el arreglo de calles a publicidad ni a comunicación. Los vínculos son los que son. O sea, queda muy bonito de cara a la galería y a quien nos pueda estar siguiendo, pero que hay que hablar con propiedad, ¿eh? Concejala de Hacienda, dona Marta Iglesias. Moitas gracias, señor alcalde. Tal e como lles transmitimos recentemente, e así o decía o señor Chouciño, estamos a traballar para sacar adiante un orzamento o máis pronto posible, que lles trasladaremos unha vez que sepamos o importe en que temos que incrementar as partidas como consecuencia das actualizacións dos precios dos contratos que, como saben, foron elevadas. Precisamente no momento de aprobación do orzamento cando deben modificarse as bases de execución si se considera que eso é preciso, pois en caso de querero facer agora esa modificación que vostedes propoñen, agravaríase aínda máis, si cabe, o incumprimento do PMP, poñendo en perigo o pago dos salarios dos traballadores en tempo e forma, tal e como os informou o interventor municipal en reiteradas ocasións, a última no pleno de novembro de 2025. E, por outra parte, cabe destacar que non foi unha proposta nosa, que foi a propia intervención municipal a que propuxo establecer este nivel de vinculación que está actualmente en vigor e que cumple perfectamente co que establece a Lei de Facendas Locais. E que a intervención, tamén cabe dicir, con respecto á súa moción, non leva anos dicindo que se deben presentar uns orzamentos con partidas con títulos máis específicos e non con xeneralidades que impiden unha execución do orzamento con un mínimo de transparencia. Isto non é así. O que nos pediu no seu día a interventora foi un maior desglose no anexo de inversións e así se fixo xa neste último orzamento e no anterior estaba o nivel de desglose tal e como pedía a intervención e non houbo ningunha aclaración en ese sentido. Por todo esto nos temos que votar en contra da súa proposta. Ben, señor Chouciño, non sei se quere pechar vostede a quenda de intervencións. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Imos ver. Xa desde o principio se falou dos informes técnicos. Os informes técnicos vai ter que habelos, porque isto é unha aprobación inicial. Por tanto, a continuación iníciase o expediente e xa se van a aportar os informes técnicos de si isto é posible, non é, etcétera. Ben, comentaba a voceira do Partido Popular de que o alcalde ou non temos orzamento porque ou non sabe ou porque non pode ou porque non quere. Non quere porque non estamos de acordo, non quere porque está moi cómodo con este nivel de vinculación. Pode non mover os cartos sen dar conta ao pleno en ningún momento. A respecto de que non teñamos interventor, que dixo vostede antes, nós tamén non lamentamos. Lamentamos de que non estea presente o interventor accidental, porque non temos interventor titular desde hai varios anos. Díxosenos hai uns meses que se iba a incorporar o titular, non se quiso facer un trámite como Dios manda para que a Xunta nos mandara un interino, cando se pediu xa non había, bueno, etcétera. Non, tamén están cómodos sin interventor. E tamén nos veñen, vostedes que sempre din de que non hai que facer demagoxia, que non hai que facer politizar, que palabra, Dios mío, a respecto do que di a señora Marta Iglesias, de que peligrarían os salarios. Pero vamos a ver, señor, é o período medio de pago. Pero canto máis peligraría? Porque estamos en 180 días. Temos hoxe o informe. 180 días. É dicir, ustedes imagínanse que vostedes mismos ou un familiar ou un amigo ten unha pequena empresa que lle fai traballos ao concello que tardan 6 meses en pagar. Vostedes danse conta de que o estado de moitas cousas pode deberse a que cando se chama unha empresa, pois xa non queira vir ninguén traballar ao Concello de Culleredo, porque para cobrar en 6 meses, pois xa me dirán, verdad? Unha empresa fai un arregliño de 10.000 euros, pois resulta que lle pode quedar un marrón aí bastante importante se durante 6 meses. Ben, pois a señora Marta Iglesias di que vai empeorar o período medio de pago por culpa da proposta do BNG. Por qué? Por qué non está o orzamento redactado como Deus manda? Non é ese enunciado que vostede nos di, señora Marta Iglesias, cando se presenta cada orzamento. Algúns aquí xa non se acordarán, porque o último foi en 2023, pero algúns temos un pouco de memoria. Entonces, a letanía que nos solta sempre é aquelo de son uns orzamentos prudentes, xustos, equilibrados, legales, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, que pasa entonces? Para que simplemente subindo un nivel dos seis posibles, o nivel de vinculación, pois poida arder Roma ou haber o terremoto de Lisboa. É inexplicable, non cadra, eh? Por tanto, é máis, a advertencia que fixo o secretario, o interventor accidental, unha vez presente, a respecto desto, é cando se propuso un nivel de vinculación 6-6, o maior nivel de vinculación. Ahora estamos sendo prudentes, esa palabra que tanto lle gusta. É dicir, que é solamente elevar un nivel o grado de vinculación. E, por último, señora Marta Iglesias, é que xa casi resulta unha ofensa que vostedes xa non é que non fagan autocrítica, xa non é que non dean unha explicación convincente, senón que acudan ás mismas e digan, tal como di o señor Chouciño, estamos a traballar en elaborar un orzamento. E un pregúntase, pero canto traballan vostedes? Vostedes veñen de 7:45 a 3:15 aquí? Ou é que veñen, como di o chiste, non? De nos vamos de 11 a 11:30, que é a hora do café, o resto do día, pois... Porque parece que fora algo así. Porque dígame usted, desde 2023 para elaborar un orzamento, sempre que as mismas excusas están valorando o coste dos servicios, que acábanos de decir ahora mismo, no, é que o do SAF xa está, empezouse en xaneiro a facer o... Pero vamos a ver, deberían vostedes cambiar de retórica, porque, e dígollo con, vamos a decir, con cariño, cambien de retórica, porque é moi ridículo. E por ridículo, pois resulta ofensivo a quen llo dirixen, e non digo por nós, digo polo público que nos está escoitando, que están vostedes traballando. É un orzamento que é prorrogado desde hai 3 anos. Bueno, por tanto, eu creo que con isto queda pechado o comentario da deliberación sobre a cuestión. Agradecer o comentario do Partido Popular de que apoiará a proposta e así teremos un pouco máis de control sobre os gastos e sobre os cartos que manipulou o Concello de Culleredo. Moitas grazas. Creo que por introducir algún elemento, alusións á propia concelleira, poderíamos abrir unha nova quenda. Sí, concelleira. No, no, eso non vou a intervir, só vou facer unha aclaración, moi breve. Bueno, pues. A ver. No, é un erro, é un erro nada máis. Por favor. Modero eu. Creo que son bastante claro na moderación. Estou dicindo que por alusións, por que vostede abriu o debate, que podería caber unha quenda de intervencións. Ten a palabra a concelleira Marta Iglesias. Bueno, pois moi breve, que era o que quería dicir. Non vou entrar nin nas súas provocacións, nin a preguntarlle o seu horario de traballo, si entra ás 8 ou sale ás 3, porque me consta que non é así. De todas formas, cada un é responsable do seu traballo e ten oportunidade de demostralo. Pero sí, simplemente quería dicir unha cousa que si dixo e era un error, que como dixen era o único que quería transmitir, que os informes que temos do período medio de pago a proveedores que viñeron a este pleno, na dación de conta, si pode ver o último informe, o que vostede parece ser que quería referirse, o período medio de pago trimestral é de 93 días, que para nós é moi superior ao previsto, pero non de 180. 180 son as operacións que están pendientes de pago, non o período medio de pago que vostede o liu perfectamente e quixo pois, decir o que lle parecía máis convinte. Non era nada máis, gracias. Izaskun. Muy breve también, o sea, decir que es muy lamentable que sigan con las mismas excusas de estamos a traballar o estamos esperando a la actualización de precios, porque son las excusas que ya llevan años diciendo y sigue sin aparecer ningún presupuesto aquí a este pleno. Y después, lo que también comentaban del bloqueo, tampoco es cierto, porque la vez anterior en el que el Bloque Nacionalista Galego sí que planteaba un nivel de vinculación que el interventor había también tomado la palabra y dicho que sí que podría bloquear, nuestra propuesta al bloque había sido que se pudiera poner el mismo que tiene la Diputación y en ese caso no habría ningún tipo de problema a la hora de poder hacer los pagos que tienen ustedes que hacer frente. O sea que nosotros creemos que es una propuesta en la que sí, es una propuesta buena para que ustedes se decidan a presentar un presupuesto y a dejar de mover el dinero de una partida en otra a antojo y a capricho con el que se levanten ustedes cada día por la mañana. Ben, non sei se quere pechar a intervención xa definitivamente, señor Chouciño. Señor Marta Iglesias, eu si vou caer na súa provocación. Vostede permítese dicir, é que eu permítome dicirlle si solo traballa de 11 a 11:30 na hora do café ou non, porque básome en indicios. Si vostede leva 3 anos dicindo que está traballando en facer un orzamento, eu teño que pensar que ese traballo non rinde, ou porque vostede é incapaz, ou porque vostede realmente pois non traballa as horas que ten que traballar. Por tanto, a min estoume basando en indicios. Pero vostede ten a osadía de dicir que lle consta que eu non traballo de 8 a 3. Para que me escoite todo o mundo, porque isto non o pode dicir todo o mundo. Eu son funcionario público. E non é que traballo de 8 a 3. Traballo de 7:45 a 3:15, 7:30, como se me exixe. E están os fichaxes, porque no meu traballo fíchase. Aquí non o sei. Non sei se se ficha en xeral e non sei se ficha en particular os cargos políticos como vostede, que ten dedicación exclusiva. É dicir, que ten que vir todas as horas que se lle exixen, verdad? Non é que por ser política, pois vostede poida vir solo cando lle peta ou non. Por tanto, vostede, con esa falta de respeto que acaba de facer, máis alá de poñer en duda se eu traballo as miñas horas ou non, eu podo permitirme decirlle que levo máis de 40 anos na función pública, máis de 40 anos. Oíron ben, eh? E non teño ningunha sanción por incumprimento de horario, ningunha. Eh? E eu recomendaríalle, de verdade, si lle chivaron algo de que eu non cumplo horario, oiga, mándelle un correo a Rueda e dígalle que me abre un expediente, mañán xa, eh? Mañán, non pasado. De acordo? Isto, insisto, podo dicilo pouca xente. Porque máis alá de que vostede me estea poñendo a min en duda, está poñendo en duda os funcionarios públicos. Algo que parece mentira, que veña de forma gratuita dun partido que se quere chamar socialista e obrero. Vale? E que se supónse que é valedor dos servicios públicos. Ben, é certo que aquí temos unha mostra que desvía, é sesgada, non? Desvía a mostra, pero deberían vostedes cuidar os seus enunciados. Nada máis e moitas grazas. Bueno, creo que cada vez queda máis claro que a urxencia, cando se empezan a abordar cuestións deste tipo, xa de índole personal, queda totalmente desvirtuada. Non sabía que era vostede funcionario, disculpe. É vostede funcionario? Pois a señora Marta Iglesias di que lle consta non só que o son, sino que incumplo o horario. Mire, vostede. Home, aquí eu diríalles unha vez máis que nas xuntas de goberno charlen de vez en cando e falen entre vostedes. Non? Volvo a decir que non sabía que era vostede funcionario. Vamos a votar. Votos a favor da proposta do BNG. Votos en contra. Pois queda aprobada cos votos favorables de BNG, Grupo Popular e Alternativa dos Veciños. Pasamos ao seguinte punto de urxencia, que é moción para exixir garantías no funcionamento de control aéreo do aeroporto de Alvedro. Votamos a urxencia. Sí, xustificámola, se lle parece. Ah, bueno, pensei que xa quedara na anterior. Vale, perfecto. Pois xustifica a urxencia, por favor. Ben, a respecto da xustificación da urxencia desta proposta, é que hai uns días reunímonos cos controladores aéreos do aeroporto de Alvedro e resultounos moi sorprendente todo o que nos contaron. Recollimos todo o que dixeron alí, comprometímonos a traer unha moción a pleno para impulsalo, darlles visibilidade, darlles apoio nas súas reivindicacións e non nos despistemos, en breve imos ter un incremento de tráfico aéreo polo peche do aeroporto Rosalía de Castro de Lavacolla. Por tanto, sí que é urxente que canto antes traslademos a situación na que está o control aéreo da torre da torre de control de Alvedro para que, así é posible, pois se melloren certas cousas. Non o pudemos traer pola vía ordinaria porque tamén acumulóusenos o solicitarlle certos datos que pois fóronnos aportando en canto puderon para concretalo e que fora o máis concreta, vaya redundancia, esta proposta. Por eso lles pido un voto a favor da urxencia. Moitas grazas. Procedemos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Ben, pois aproba a urxencia e pode defender a moción, señor Souciño. Moitas grazas. A cal xa adianto que estamos de acordo. Ben, moitas grazas. O noso grupo municipal, BNG, tivo ocasión de reunirse con representantes do colectivo de persoas traballadoras do control aéreo do aeroporto de Alvedro. As reclamacións que nos trasladaron non deixan a ninguén indiferente. A xestión actual non é por xestión directa, como era anteriormente mediante o proveedor público do servicio Enaire, senón que foi privatizada xunto con un grupo de aeroportos do Estado e pasou dunha empresa a outra ata chegar á actual adxudicataria Saerco. Nun proceso que no seu momento foi polémico, por ser unha empresa que fora creada en datas próximas ao anuncio de licitación cun pequeno capital e sen aportar experiencia previa na xestión a que aspiraban. Desde que o servicio foi privatizado e chegando á xestión actual mediante a empresa Saerco, o aforro que a empresa adxudicataria presentou no procedimento de licitación, que lle permitió obter a adxudicación, prodúcese a costa dunha reducción de persoal de 10 a 7 persoas, do incremento de horas traballadas, da reducción do descanso, da non cobertura de baixas, de todo tipo de permisos denegados a última hora e demais dereitos dos traballadores. Todo isto por unha relación despótica entre unha empresa e o seu persoal na que a parte traballadora lle é imposible ter un interlocutor válido. Non é preciso dicir que tal situación é especialmente preocupante nunha regulación laboral da que depende a seguridade do espazo aéreo dentro do que se atopa todo Culleredo. Trasládanos tamén que a empresa incumpriu en varias ocasións a súa obriga de publicar as correspondentes notificacións aeronáuticas denominado NOTAM, para advertir de limitacións operativas, ocultando intencionadamente a situación deficitaria do servizo, feitos que tiveron que ser corrixidos tras a intervención de AENA logo das denuncias do persoal controlador. Ou que cabería a posibilidade de retirar a licencia a esta empresa tendo en conta os mínimos exixidos pola Lei 21/2003 de seguranza aérea, E lembrando que a propia empresa recoñeceu en sede xudicial dificultades para facer frente ás súas obrigas económicas e laborais. Se xa esta situación descrita é preocupante de por sí, en vindeiras datas terá un incremento de exixencia do servizo de control debido ao máis que previsible, xa unha realidade, incremento de tráfico aéreo debido ás obras no aeroporto Rosalía de Castro en Lavacolla. O Concello de Culleredo non pode permanecer como mero observador desta situación. Existe unha comisión mixta de seguimento do aeroporto na que, lembremos, este pleno aprobou por unanimidade a proposta do BNG invitar as asociacións das zonas máis afectadas e históricamente máis reivindicativas nas cuestións que lles afectan. A día de hoxe, no Estado español conviven dous modos de xestión e, en consecuencia, dous colectivos de persoal con entornos laborais distintos e, por tanto, dous modelos de garantías de operatividade distintos tamén. O do proveedor público en aire, nos aeroportos de xestión directa, e o modelo privatizado como o que describimos que temos en Alvedro. Por tanto, propoñemos os seguintes acordos. 1. Instar a AENA a investigar tanto a solvencia financeira da empresa concesionaria da torre de control de Alvedro como o cumprimento puntual por parte da dita empresa dos servicios laborais dos controladores en xeral e, máis concretamente, o pago de vacacións, o respeto das melloras do convenio, o desfrute efectivo dos días de descanso, o traslado de información aos representantes dos traballadores, a información con antelación e o respecto ao calendario laboral, entre outros. Punto 2. Instar a AENA que obrigue a empresa concesionaria a contratar o persoal necesario para a correcta operatividade da torre de control e para que se garanta o correcto descanso do persoal, evitando cambios de quenda sobrevidos. Obrigar tamén a empresa concesionaria a garantir a cobertura óptima do servizo e, moi particularmente, a garantir a asistencia 24 horas aos voos de emerxencia médica para a Organización Nacional de Trasplantes. E tres, trasladar a AENA que é posición do Pleno da Corporación do Concello de Culleredo apostar pola recuperación da xestión directa do servizo de control aéreo. Espero que quedara aclarado, que compartan as nosas propostas de acordo, que estamos aquí para calquera aclaración. Moitas grazas. Ben, algunha intervención? No. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Perdón, unanimidade. Pasamos ao punto de rogos e preguntas. Quedaban unhas preguntas sin respostar do pleno anterior. Si é tan amable a voceira de dar resposta, por favor. Gracias, alcalde. Efectivamente, quedaron varias preguntas, en este caso de Alternativa dos Veciños, por respostar. Por no, bueno, porque los dos partidos sí se les contestó en pleno al haberlas metido por escrito con anterioridad. Entonces voy a ir leyendo una a una, si os parece, más que nada para que conste en acta a petición de los portavoces el otro día en la Junta, que quieren que conste en acta las contestaciones a las preguntas y así se hará de ahora en adelante. Alternativa dos Veciños preguntaba sobre la actuación del mantenimiento de la Torre de Celas. En este sentido, el Concello tiene efectuado gestiones para posibilitar una actuación más completa, principalmente a través de solicitud de financiación mediante distintas convocatorias de ayudas y subvenciones de otras administraciones. Hasta ahora, esas vías de financiación no permitieron materializar una intervención integral, por lo que no se acometieron actuaciones significativas en el periodo referido. En todo caso, el Ayuntamiento mantiene el seguimiento de la situación y continuará explorando las opciones de financiación disponibles para poder ejecutar una actuación acorde a las necesidades del inmueble. Aclarar solo que, bueno, ya os enviaron por escrito con anterioridad, veis, sempre lo hacemos para que conste en acta, vale? Segundo, pregunta de Alternativa aos Veciños, actividad de cualquier índole que se llevara a cabo en el Centro Social de Celas a lo largo de este mandato. Voy a enlazar la 2 con la 3, en la que también habla de la rectoral de Celas, porque el informe que se adjuntó a esta pregunta hace la exposición de actividades de ambos centros. No sé, puedo hacer un inciso, secretario, tengo que leer todas las actividades o podemos reflejar el documento para no redactar todas las actividades que se realizaron en los centros? Vale, o adjuntarlas a secretaria para que consten en el acta. Vale, Digo, no, más que nada porque son tres páginas para no tal, no sé si alternativa, que es quien preguntó, le vale así. Sí, a nosotros sí, efectivamente se luego va a trasladar ese escrito para que pueda constar en el acta en su totalidad al secretario, no habría ningún problema por nuestra parte. Vale, gracias. Bueno, la siguiente pregunta es sobre la instalación para jugar la llave en las inmediaciones de la Rectoral de Celas y nada, se contestó que a día de hoy las instalaciones se encuentran en pleno funcionamiento y terminadas totalmente. Otra pregunta sobre la gestión realizada por el Ayuntamiento en relación a las solicitudes de las aceras de la C400 a su paso por Celas de Peiro. En lo relativo a las solicitudes de aceras y sendas peoniles en la C400 a su paso por Celas de Peiro, se llevaron a cabo las siguientes gestiones. Nos sumamos a las reivindicaciones vecinales formuladas a lo largo de los años, haciendo propia la demanda de mejora de seguridad viaria en una vía que actualmente carece de aceras, obligando a las personas peatonas a transitar por los márgenes o por la calzada. Se trasladó de maneira reiterada a la Xunta de Galicia, titular de la vía, la necesidad de ejecutar una actuación que dote de itinerarios peoniles seguros, poniendo de manifiesto el riesgo inminente, especialmente para niños y personas mayores. Se realizaron gestiones institucionales directas con la consellería competente, incluyendo una reunión con la consellera de Infraestructuras, doña María Martínez Allegue, en la que se expuso la problemática y la urgencia de la intervención. Como resultado de estas actuaciones y del impulso municipal, la Xunta se comprometió a ejecutar en el 2026 un proyecto técnico para dotar de sendas peoniles en los tramos que atraviesan los núcleos de población de Celas e Sésamo. En adelante, y a vista del compromiso adquirido, el Ayuntamiento continuará con el seguimiento de estas gestiones para que el proyecto anunciado se materialice y se ejecute con mayor brevedad posible. Y la última pregunta, que era sobre el Centro de Dinamización de Celas, a lo largo del 2025 se mantuvieron varias reuniones con los vecinos y representantes de la parroquia. En esas reuniones, la demanda principal que se trasladó fue la de poner en marcha un centro de día. Tras analizar las posibilidades, técnicamente no era viable el centro de día porque no reunía los requisitos técnicos para ello. Pero sí que nos comprometimos a hacer actividades de dinamización y, de hecho, en el 2025, estoy hablando así, ya no lo leo porque esto sí que me... se realizaron varias actividades de dinamización en la que tuvimos una buena aceptación bastante buena de la gente mayor del rural y fue con la colaboración del Centro de Mayores del Burgo. Y creo que es la última, el resto se habían contestado en pleno. Con esto finalizo, gracias. Gracias. Abrimos o turno de rogos e preguntas entón, co orde establecido no regulamento. Principiamos polas rexistradas por escrito por parte de Alternativa dos Veciños. Sí, moitas grazas, alcalde. Efectivamente, temos unha pregunta en concreto rexistrada por escrito para que poida ser respostada in situ neste momento e, bueno, pois relato a pregunta para que poida haber contexto e despois se nos poda contestar. A pregunta era relativa á obra da reurbanización da Rúa Alcalde Domingo Sierra na súa fase número 1. Queríamos saber se foi entregada a obra pola empresa que levou a cabo a mesma, se o Concello, nese caso, recepcionou ou non a obra, é dicir, se a obra está recepcionada. E todo isto decimos porque nos chama a atención que no proxecto veña establecido a realización dun parking na citada rúa, sin embargo, a parcela que ía albergar o referido parking se encontra no mismo estado no que estaba antes de comezar a obra. Entonces queríamos saber que sucedeu, que ocorreu, se vai a realizar o parking, non, bueno, se se nos poden dar todas as explicacións relativas a este aspecto, xa non tanto para nós, que tamén, senón porque así nolo pediron os veciños. Moitas grazas. Ben, concelleiro de Obras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a obra está recepcionada, efectivamente. Con respecto ao tema do parking, pois contarlles que con anterioridade ao inicio das obras constatouse que unha parte da superficie destinada ao aparcamento ubicábase sobre unha parcela de titularidade da Xunta de Galicia, circunstancia que quedou debidamente reflexada no acta de comprobación de replanteo. Pese a haberse solicitado autorización para a pavimentación de dita zona, a falta da resolución por parte da Administración Autonómica motivou que a Dirección de Obra optase por suspender o asfaltado do estacionamento, xa que solo se podería asfaltar a metade da parcela. Daquela, unha vez se reciba a autorización pertinente, procederase á pavimentación integral do mesmo, pero fora do obxecto do contrato desta obra, xa que, como dicía, xa está recibida. Pasamos ás preguntas. Algunha cuestión máis? Sí, adiante. Alcalde, non sei se me permite, pero neste mismo sentido e a propósito desta pregunta, quería reformular outra pregunta que espero que se me poida contestar ahora in situ e se non que se me conteste para o pleno seguinte. Que sucedeu entonces se a obra está recepcionada ca partida económica relativa a acometer a obra do parking? Sí que nos gustaría que se nos dera, bueno, se nos puxera en coñecemento de que sucedeu con esto. Non sei se nos pode contestar ahora. Bueno, eso está na documentación data da propia obra, se pode consultar. Pois pedimos entón se nos poden dar traslado por escrito de cara ao pleno seguinte e poder ter constancia de solicitar se quere o expediente tamén e o pasamos. Perfecto, grazas. Vale, sigo entonces ahora con relatando preguntas que nos gustaría que nos contestaran por escrito de cara ao pleno seguinte e tamén se leeran para poder trasladar a acta, e son as seguintes. Tamén traemos rogos, todos elos relativos neste caso á parroquia de Vilaboa. As preguntas, en primeiro lugar, estarían relacionadas con que nos gustaría que se nos dera traslado de todas as actividades ou usos que se realizan en Villa Melania, en concreto no edificio principal, o sea, no pacio propiamente dito. E, bueno, como se feixo anteriormente na parroquia de Celas, queríamos ter constancia de todo o que alí se está a facer. Por outro lado, queríamos ter constancia tamén do mismo, das actividades ou usos que se están a realizar nos inmobles adyacentes ubicados na parcela donde está ubicada a súa vez, valga a redundancia, Villa Melania. Son dous inmobles de dimensións diferentes, pero tamén nos gustaría ter constancia de para que están sendo utilizados. Por último, tamén nos gustaría que se nos contestara acerca de cal é o proceso de xestión das hortas urbanas que están ubicadas tamén nesa parcela, xa que nos consta que porque pudemos facer unha visita recentemente que, salvo erro pola nosa parte, parecían estar sendo utilizadas solamente dúas. Entonces queremos saber de que maneira se está levando o proceso de xestión e se efectivamente están tendo a publicidade debida para que os veciños as podan utilizar. Vale, esto con respecto ás preguntas. E ahora queríamos relatar varios rogos tamén desta parroquia. Son rogos que efectivamente, de algunha maneira, xa foron traídos anteriormente, non só por nós, sino por outros grupos municipais, pero bueno, que así os veciños nos trasladan que poñamos sobre a mesa novamente estas necesidades e así o vamos a facer. O primeiro rogo é relativo ao paseo Rego de Trabe. Nos consta, e creo que todos sabemos os que estamos aquí sentados, que o estado de mantemento no que se encontra non debería de ser o que lle corresponde, nin moito menos. É unha pena, é un amago na que se encontre no estado no que está, e rogamos, pregamos que se faga o mantemento debido canto antes, e xa non só o mantemento, que tamén, co costo que isto supoñería, senón as actividades de limpeza que debería de ter unha zona como esta, porque a día de hoxe se encontra nun estado de abandono bastante lamentable, a verdad, porque é unha zona moi bonita que podría estar noutro estado moi diferente ao que está. Por outro lado, traíamos un rogo tamén relativo á Sagrada Familia, que neste caso vamos a deixar un pouco interrogante, porque nos consta que está sendo levada a cabo unha actuación propiamente dita alí. Vamos a esperar a ver como se vai desenvolvendo e no seu caso volveríamos a traer, se é necesaria, algunha pregunta ou algún rogo relativo a esa obra. E por último, o último rogo é relativo a o Rueiro e a Rúa do Souto, que, bueno, basicamente é unha zona da propia parroquia de Vilaboa, que todos coñecemos, que recentemente, bueno, recentemente e non tan recentemente, foi humanizada, se adoquinou toda esa zona no que, bueno, digamos, toda a contorna dos pazos que están alí ubicados, e a verdade é que se encontra tamén nun estado de mantenemento bastante lamentable. Tanto é así que os adoquíns están bastante deteriorados e incluso crece maleza, ervas por alí, e, bueno, pues, efectivamente é unha zona que patrimonialmente é moi rica e creemos que non é xusto o trato de mantenemento que está tendo. E xa non digo que a maiores se pudera tamén xestionar, como xa trouxemos noutras ocasións, a xestión de Villa Celina para que puidera ser aproveitada tamén polos veciños e veciñas, que deixaría aquelo nun lugar, o sea, convertiría aquelo nun lugar seguramente de un uso de ocio para os veciños moi, moi enriquecedor. Entón, o rogo, que se manteña aquela zona, o mobiliario urbano está sumamente deteriorado. Outro día quixen eu personalmente aparcar no aparcamento que está na Rúa do Souto e hai unhas fochancas increíbles que poden deteriorar calquer vehículo. Entón, por favor, atendan aquela zona, que é unha pena que este no estado no que está. Nada máis, moitas grazas. Con relación a este último rogo, decirlle que se está evaluando por parte dos servicios técnicos si se sustitúen as baldosas que están, bueno, a especie de baldosa que ten esa zona, ou si se fai con hormigón desactivado, que. Que sería moito máis duradeiro. E unha vez se tome a decisión e se contraste tamén con outros estamentos, pois estaremos en disposición de poder executar esa obra de rehabilitación desa zona. E con respecto ao rogo do rego de Trave, hai unha pregunta nese sentido rexistrada que seguramente pois a contestación poida valer tamén para atender o seu rogo. De todas formas, decirlle que se nos insta dende a Fundación Biodiversidade a que probablemente poidamos optar novamente a eses fondos europeos para poder en rehabilitar integralmente o río, que non ten nada que ver co mantemento do cauce e con algunhas outras cuestións que vostede deixa reflectidas, pero como lle digo, a intención pois é volvernos a presentar a esa convocatoria ou que na propia convocatoria pois se nos requira documentación, porque existirían posibilidades, dado que quedamos cunha boa puntuación de poder contar con esos fondos. E con respecto ao mantemento, pois insisto que hai unha pregunta rexistrada e creo que pode valer a resposta. BNG, procedemos á quenda de preguntas rexistradas. Gracias, señor alcalde. Dende o BNG queremos trasladar a seguinte pregunta e vai un pouco enlazado co paseo fluvial do río Trave e a pregunta é sobre o muiño da Fonte da Balsa. Unha vez que revisamos a documentación novamente, a sentenza do ano 2016 pola que o Concello se ve obrigado a abonar naquel momento a cantidade de 61.579 euros en concepto de indemnización por ocupación sen título, e tendo en conta que o muiño obxecto de dita indemnización se atopa actualmente anegado no estado de total abandono, formulamos a seguinte cuestión. Está o muiño en propiedade municipal ou non? Esa é a pregunta. Sí, concelleira de Patrimonio. Moitas gracias. Sí, o muiño é de propiedade municipal, como vostede viu na sentenza a que se refire, unha vez que se está abonado e é de propiedade municipal. Algunha cuestión máis, disculpe? Teño rogo respecto de esto, de todos modos, se está en propiedade municipal, por que non se atende? Non sei se paseades por alí ou non. Bueno, volvo a reiterar a resposta que lle dábamos á voceira de Alternativa dos Veciños. Ese proxecto estaba incluído dentro do que era o plan que tiñamos para esa subvención da rede de biodiversidade, que o que melloraba era o bombeo, evitar que inundacións e algunha rehabilitación creo que estaba en torno a 563.000 euros ese tramo e o que estaba reflectido. E, bueno, pois podemos compartir e ver o proxecto que está, o anteproxecto que está avanzado, para ver si tamén reúne pois os requisitos que vostedes pois poidan ter pensado para o mesmo, como tamén algún outro grupo en algún outro momento, creo que o propio Partido Popular pois así reflexou en algunha moción, e que poidamos consensuar o arranxo definitivo dese muiño, e si a través desa subvención, pois ideal, porque recollía non só o muiño do rego de Trave, o sea, da Fonte da Balsa, sino tamén o muiño de Acea da Má, que aínda que vai a ser remodelado cunha partida dos fondos europeos que nos acaban de conceder, tamén estaba reflexado nese proxecto de mellora do rego de Trave, dende Castro Laxe. Ben. Vale, pois entonces traio un rogo tamén sobre o paseo fluvial do río Trave, vale? O paseo fluvial do río Trave é hoxe o exemplo claro do que pasa cando hai unha obra sen respetar o medio natural e logo se abandona. Un espacio que é utilizado pola veciñanza para o paseo, o deporte, o lecer, está hoxe degradado e en claro retroceso. Estamos a falar dun paseo no que se perdeu aproximadamente case a metade da masa arbórea. Árbores que caen e non por causas naturais, senón pola falta de mantenemento das mesmas árbores e do propio cauce do río, que atrancan estas mesmas árbores e desvían o seu cauce natural pola propia falta de mantemento. O firme do paseo, a vía ciclista e o mobiliario urbano está nun estado claramente deficiente, bancos rotos, papeleiras inexistentes e o muiño do que falamos antes nunha dársena. Mentras tanto, na páxina de turismo do Concello síguese vendo unha imaxe do paseo que non existe. Fotos de hai máis dunha década, Que non se corresponden para nada coa realidade que vive hoxe a veciñanza. Por iso rogamos que o Goberno municipal se encargue de inmediato e que lle encargue de inmediato aos servicios técnicos municipais un estudio serio do estado do paseo. Un estudio que permita elaborar unha memoria e desenvolver un proxecto integral de recuperación e que busque financiamento de outras administracións como, por exemplo, pode ser Augas de Galicia. Porque este non é un problema estético, e non é un problema de modelo, é un problema de modelo, de respeto polo territorio e de responsabilidade coa veciñanza. Grazas. Na búsqueda de axuda, xa lle dixen anteriormente que ca Red Biodiversidade, no que atinxe a solicitude de Aguas de Galicia, mire, eu estiven coa anterior conselleira, con Ethel, coa anterior conselleira, que despois foi candidata á alcaldía da Coruña, e o compromiso que eu adquirira persoalmente ca Xunta de Galicia era que a Xunta de Galicia, a través de Aguas de Galicia, en aquel momento, que xa pasaron moitos anos, se iba a facer cargo dunha limpeza integral da cauce do río para que a nós nos fora moito máis sinxela despois o realizala. Nunca se fixo nestes termos, pero creo que por parte da área de medio ambiente que preside o concelleiro o señor Liñares, pois pode facernos algunha aclaración, independentemente de que atendemos o seu rogo. Gracias, alcalde. Efectivamente, desde o área de medio ambiente, xunto coa empresa de mantenimento de xardíns, xa se está a realizar ese estudio co obxecto de mellorar o arbolado da ribeira. As últimas actuacións realizadas foron traballos de limpeza urxentes, así como a retirada de algúns exemplares secos, traballos que se realizaron en setembro e en outubro do ano pasado. Tamén se está a redactar unha memoria técnica e económica para a retirada de 25 exemplares, que serían os chopos que están en mal estado, e a súa posterior plantación de cambio de especie, a alixos, pasaríamos. A idea é intentar realizar estes traballos a finales de inverno, principios da primavera, que é a época idónea que nos indican para a súa plantación. Tamén se dotará ou reparará, según proceda, o mobiliario urbano, por eso que atendemos o seu rogo, pero bueno, dicirlle que xa se está a traballar nese tema. Dígame. Bueno, como usted ben decía, nosotros a principio de legislatura pues presentábamos una moción acerca del molino da Fonte da Balsa y todo el paseo. Pese a haber contado con el apoyo unánime, 3 años después seguimos en la casilla de salida. Pedíamos la recuperación de su entorno inmediato, así como la reposición de los elementos dañados en el paseo, papeleras, bancos, farolas estropeadas, etcétera. Para la gente mayor resulta muy complicado utilizar este paseo por el estado calamitoso del firme, así como la total ausencia de algo tan básico como un banco donde descansar. A los ciclistas, pues más de lo mismo, y a esto se le suma ahora la problemática de la superpoblación de jabalís en la zona. El molino en sí es el mejor ejemplo de su gestión del patrimonio en Culleredo, un auténtico desastre. Hoy mismo estaba leyendo una iniciativa muy simpática del Ayuntamiento de Ferrol, que ayer empezó con la Semana del Patrimonio Olvidado. Durante una semana, todos los edificios que habitualmente están cerrados al público se abren para enseñárselo a la gente y hacer excursiones escolares. Entonces, explicarle a los chavales todas las historias que atesoran estos edificios. ¿Se imagina usted, señor Riobó, que hiciéramos aquí lo mismo? Llevar a los chavales a ver las vistas desde lo alto de la Torre de Celas, a poner en marcha la maquinaria medieval de los molinos de la Dama, a conocer el edificio Neto Carballo o a moler maíz en el molino de Vilaboa. No le quedaba un chaval entero. No pueden estar, obviamente, ustedes orgullosos de su trabajo y de su gestión patrimonial aquí en Culleredo. En cualquier caso, desde nuestro grupo, deseamos que este ruego no se quede en una simple anécdota. Muchas gracias. Simplemente matizar que a mí me iban a quedar todos los chavales enteros, al que no le quedarían es a usted porque igual se arriesgaba a subirlos sin poder. No me lo suba la... Más preguntas por parte de... Sí. Unha consulta. Se hai un rogo rexistrado e outro grupo político fai unha pregunta e sobre o mismo rogo, Non sería máis conveniente dicirlle a eles, cando se responda a min, cando se me responda a min, pois xa se queda respondido o outro grupo? Non sei. Mire, nós o que facemos é unha interpretación do que é o reglamento orgánico municipal. E o reglamento orgánico municipal di que as preguntas deben de ser breves, claras e concisas, así como as respostas, e que non son obxecto de debate, e que os rogos poden ser obxecto de debate. A interpretación que se pode facer é que si son obxecto de debate con quen fai o rogo ou si é un obxecto de debate con todos os membros da corporación ese rogo. De todos os xeitos, tamén lle traslado que por parte do seu grupo e do seu voceiro, señor Chouciño, en moitas ocasións alenta a propia corporación municipal a que participe nos propios rogos. Co cal, bueno, pero permítame que remate a exposición, porque ao mellor lle entendín eu mal a pregunta. Os rogos son debatibles. Eso é o que di o ROM. Claro, si o señor Faraldo quere intervir no seu punto... Dígame. No, a duda non é se o rogo se debate, a duda é se eu rexistrei un rogo e outra persoa de outro grupo ou partido político fai a mesma pregunta, o mismo rogo sobre algo que xa existe rexistrado, por que non se espera a contestarme a min e xa se lle contesta a ela? Eso é o que pregunto. Pola mesma razón de que o reglamento orgánico municipal determina que as ordes de intervención son dos grupos de menor de representatividade, que representativos somos todos, quero dicir, os que teñen o menor número de votos ata o que ten maior número de votos e hai que seguir esa orde. De todos os xeitos, eu creo que fun bastante cauteloso no sentido de advertir que había unha pregunta nese sentido e deixar que fora, creo que era o seu grupo, bueno, non o sabía certamente, pero que era o seu grupo que o facía. O digo a modo aclaratorio polo que vostede me plantexa. Vale. Vale, sí. Pero vamos terminando, este debate. Eu simplemente por alusións indirectas, que entendo que iba por nós, pois intentar responder, porque creo que tamén podría ter a capacidade de resposta, é que nós, con respecto ao paseo Rego de Trave, era un rogo que formulábamos. Os rogos deben de ser contestados no propio pleno, debatidos no propio pleno, independientemente de que estén presentados por escrito ou non anteriormente. A única diferencia con respecto á presentación por escrito con anterioridade é con respecto ás preguntas, que sí que deben de ser respostadas no propio pleno. Si digo ben, se estou equivocada, que me corrixan, pero realmente os rogos sí que deben de ser debatidos no propio pleno. Entendo eu, se non que se me corrixa, por favor. Non vamos a entrar en máis debate. Creo que o que quería decir a señora Raposo era claro, é dicir, que se hai unha pregunta rexistrada, que ao mellor por unha cuestión ética ou estética, vamos a dicirlo así, que os demais grupos non pisen esa pregunta si está registrada. Vale, perfecto. Ahora o entendín. <laughs> Vamos á seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Vale, confirmábame hoxe, señor Carlos Liñares, que teñen un problema gordo con entrada de auga nas casas das Caíñas, incluso con imposibilidade de acceso con maquinaria para traballar as leiras, porque concurren dúas situacións aí. A baixada das Caíñas carece de sumidoiros para as pluviais, entón baixa todo pola pendente e a pendente maior é a que leva a auga. E logo aparte o que é as pluviais da 510, da DP 510, cambiaron o curso desde que se fixo o amaño. Antes iban por unha, bueno, pois unha especie de cuneta que quedaba a man esquerda vindo para aquí. Ahora quedaron a cuneta desde a parte alta, todo baleira sobre as Caíñas, e están todas as fincas que son auténticas lameiras, e a auga baixa dunha maneira bastante descontrolada hasta as casas. Están bastante desesperados os veciños, xa llo comentaron no seu momento, xa houbo veciños aquí falando con vostede ao respecto, e entón este é un rogo encamiñado a que o Concello solucione o tema do saneamento, sumidoiros para pluviais na Baixa das Caíñas, na parte que lle corresponde, e que se poña en contacto coa Diputación para que estude solucións a este problema xurdido despois da rehabilitación da 510. Por outra banda, tamén en Orro, coméntame que xa dentro da aldea a falta de mantemento das cunetas fai que estén cheas de porquería e tamén impide a boa dirección, o bo direccionamento das pluviais, e tamén conseguimos, pola mesma causa que nas Caíñas, que todas as pluviais acaben entrando na casa. Por favor, rogámoslle que se poña en contacto con quen teña que poñerse en contacto e fagan unha limpeza das cunetas, porque actualmente hai varias casas afectadas que teñen que andar achicando a auga de continuo. Moitas grazas. Moi ben, atendemos o seu rogo. Máis preguntas? Sí, moitas grazas, señor alcalde. Unha pregunta con un rogo, dúas preguntas con dous rogos correspondentes. A primeira é que fai, pois non sei se un mes, 2 meses, nos anteriores plenos, preguntamos que si se ia a facer algunha actuación co aparcadoiro do centro de saúde do Portábego. O día seguinte do pleno, a esta concelleira cónstalle, porque estaba no médico, que pasou a policía local varias veces. Pero, pois é o que pasa sempre. Logo xa pasou o día, pasou a romería e non volveu pasar nada e sigue pasando o mesmo. Debería, non sei, o rogo é que se faga algunha actuación para que a xente que está enferma ou que teña que asistir ao médico que poda ir ao centro de saúde. E a outra pregunta era sobre a humanización da avenida Vilaboa, a que xa se fixo. Alí había uns aparcadoiros que axudaban moito aos pequenos comerciantes que están alí. Era unha zona azul e que siguen reclamando e que reclamaron varias veces, que lles dixeron vostedes que se ia a pintar reiteradas veces. Coincide tamén pois nun establecemento no que un concelleiro desta corporación ten alí. E varias veces se dixo que se iba a pintar esa zona, que se iba a decentar, bueno, aparte de todas as problemáticas e todo o inmobiliario urbano que xa está moi deteriorado a moi pouco tempo desa humanización. Pregámoslles que é unha zona na que pasa moitísima xente, na que merca, na que se para e na que hai que buscar unha solución aos aparcadoiros, e tamén nos sumamos neste rogo ao expediente que pediron dende a Alternativa de Domingo Sierra e que vostede dixo que nos iba a dar acceso, pois que nos dé tamén a este grupo. Moitas grazas. Moi ben, soliciten o acceso si queren ver o expediente e no que respecta aos aparcadoiros de zona azul, bueno, a propia ordenanza regula este tipo de aparcamentos totalmente gratuitos. O que estamos planificando coa policía local, unha vez que temos máis efectivos de policía local, o que se poida facer xa un control máis riguroso en todas as zonas do concello que teñen estas zonas de aparcamento. No que respecta ao aparcamento do centro de saúde, pois parece que tamén en coordinación coa propia policía local se vai a cambiar nestes días a sinalítica do propio aparcamento. Tamén se está mirando a fórmula que xa anunciáramos de poder facer un aparcamento con un horario concreto e manteremos unha reunión tamén co Servicio Galego de Saúde, coa xerencia do Sergas, a efectos de buscar vías de colaboración para que na parcela que ten a propia Xunta de Galicia, ver si existe a posibilidade de que se poida reubicar alí un aparcamento para que as enfermeiras, enfermeiros, o persoal sanitario do centro de saúde pois teña unha zona de aparcamento xa reservado dentro de que é o propio perímetro do centro de saúde, porque no momento en que nos restrinxamos o aparcamento a un horario concreto, 45 ou 90 minutos, pois o que si se nos decía por parte da, e con certa razón, pois é que o persoal sanitario pois tería donde ubicaríamos eses aparcamentos do persoal sanitario. Vamos a tratar de consensuar unha solución, creo que non hai que facer ningunha modificación urbanística nese sentido, e se así houbera que facer para que se poida construir ese aparcamento dentro do centro, pois así o faremos, e esas son as medidas que a medio plazo pois temos pensado adoptar neste sentido. En canto ao mobiliario urbano, pois sí, ás veces se desgasta pois polas situacións que sexan, pero o que temos que abogar, creo que entre todos, e aí estaremos todos de acordo, é a concienciar a cidadanía de que tamén o bo uso, o bo trato e E do que é o mobiliario urbano e do que é o mobiliario público e do que somos todos, pois a veces tamén contribúe a unha maior duración do que é o noso patrimonio e tamén do noso mobiliario. Algunha cuestión máis? Sí, unha cousa simplemente. Non sei se entendín mal, ao mellor esta concelleira con estes novos altavoces escoitou mal, pero cando fai a pregunta a voceira de Alternativa e dille que a obra está recepcionada o concelleiro e a voceira pídelle que a partida económica como vai ser, vostede dille que non terá ningún inconveniente en darlle acceso a ese expediente. É ao que nós nos sumamos. Creín entenderlle eso. Porque si non, si a voceira de Alternativa se lle dá acceso ao expediente e esta concelleira está pedindo o mesmo acceso, creo que está pasando algo raro neste pleno. Moitas grazas. Non está pasando nada raro, ademais o pleno está grabado e se pode reproducir perfectamente. Creo que Pois volva para atrás. No vindeiro pleno que lle respondería é que se quería podía solicitar tamén acceso ao expediente. Creo que foi o que dixo. Eu neste caso, simplemente por si se me pregunta a miña opinión, eu entendín o mismo que Bea, eh? Con un ánimo de non darlle razón a nadie, simplemente o que eu entendín. Quero discutir, nin negarlle a ninguén, ademais, se o decimos no pleno, xa o decimos no pleno e escoita todo o mundo, sí. E se hai que acceder polo procedimento regulamentario a un expediente, hai que facelo polo procedimento regulamentario, pero non pasa nada. O sea, un é dono dos seus silencios e escravo das súas palabras. Como digo, está grabado e quedará recollido textualmente. En este punto, por favor, o recolla textualmente. Vale. Seguinte pregunta, rogo, por parte do BNG. Ben, non por emendarlle a plana, señor alcalde, simplemente por recordalo, usted dixo que primeiro que se tratarían as preguntas rogos feitos por escrito, non sei se o Grupo Popular ten algunha cuestión presentada por escrito, por tanto non me correspondería a min intervir. Non sei se é o caso, se non, pois sí que temos, teño aquí dúas cuestións para plantear de forma verbal, porque non me dou tempo a rexistralas. Como digo, seguimos o procedimento do regulamento orgánico municipal. Moi ben. Bueno, pois imos ver, señora Marta Iglesias, díxome vostede, porque isto é unha cuestión de contratación, de facenda, de todas as súas áreas. Hai uns días viña na prensa que volvía a haber conflito nos xulgados polo pago de 1,16 millóns de euros a Obralar. Vamos facer un pouco de memoria con esta cuestión. O Centro Logístico de Transportes de Culleredo, conocido por moitos como o Centro Logístico de Ledoño, era unha infraestructura que debería ser pública, acabou máis privadas, hai que dicilo así. Un informe da secretaria así o decía, que se expropiou para que se ingresaran esos bens en patrimonio público e acabaron en mans privadas. Aparentemente eso xa foi alá. A continuación, a empresa que foi adxudicataria da construcción e explotación durante 25 anos, pois cascou aos 15 anos, e iso dou lugar a practicarlle unha liquidación. A empresa di que pois fáltanlle 10 anos para amortizar o que fixo, hai unha batalla legal, e o Concello de Culleredo pídelle redondeando 1,5 millón de euros porque salía a liquidación a favor do Concello de Culleredo. A empresa deberíalle ter pagado ao Obralar ao Concello de Culleredo 1,5 millón de euros. Pero a empresa non conforma, presenta os seus recursos, pide que débenos vostedes a nós 17 millóns de euros. É certo que a cousa non foi pa tanto e quedou en que debería pagarlle o Concello a esa empresa 1,16 millón. É dicir, donde nós lle reclamamos 1,5 millón, temos que pagar a eles 1.116, 1.160.000 euros, perdone. Por tanto, salimos perdendo unha vez máis casi 3 millóns de euros. Para máis inri, temos que pagar eses 1,16 millóns de euros, por proposta do BNG, reconocido pola propia señora Marta Iglesias, decímoslle que esa empresa debe 600.000 euros de impostos e que, por tanto, Hai que facerlle a conta na man. Por tanto, dese 1,160, perdón, dese 1.160.000 euros, pois hai que facer a conta na man e dicirlle ti debes nos 600.000 euros, o sea que che pagaremos 400 e vas que chutas, perdóneme a licencia, e é a propia señora Marta Iglesias quen di que efectivamente, despois de varias discusións, non foi a primeira, iban facer o que lle propoñía o Bloque Nacionalista Galego. A noticia que nos sorprendeu outro día na prensa é que parece ser que batallas judiciais por medio, pois non se admite que se compensen eses 600 e pico mil euros que se debían de impostos ao Concello de Culleredo contra esa deuda que tería o Concello de Culleredo con esa empresa. A pregunta é, por non fiarnos de noticias de prensa máis que a modo orientativo, señor Marta Iglesias, como está eso a día de hoxe? Temos asegurado que non imos perder eses 600.000 euros ou aínda están no aire ou realmente imos perdelos. Porque ademais, complementariamente a esta cuestión, lembramos que resultado da liquidación, os bens que sí se salvan da queima, permítame tamén dicilo así, que tiñan que pasar a titularidade municipal, eran o edificio administrativo, o edificio de recepción de visitantes, os que se ven primeiro ao chegar alí, a báscula e o aparcadoiro de camións. O aparcadoiro de camións, temos explicado máis veces que pois é moi fácil quitar a calculadora e decir que a 12 euros, que era xa hai algúns anos, o día por camión, por 60 camións que se ven na foto do Google Maps que o pode consultar calquera, por 365 días ao ano, calquera pode ver que andamos cerca dos 300.000 euros ao ano de rendemento que non lle renden ao Concello de Culleredo, pero sí que lle renden a alguén que non o ten legalmente. A cuestión é que a señora Marta Iglesias dicíanos, xa hai tempo que non traemos esta cuestión a pleno, que se ía recuperar en breve. A día de hoxe seguimos igual, señora Marta Iglesias, cando imos recuperar, cando imos levar a cizalla e cortarlle o candado, é dicir, isto é propiedade municipal, é dicir, de todos e todas os que estamos aquí, os que nos oen, e de todos os 31.000 veciños de Culleredo. Esa é a nosa pregunta, señora Marta Iglesias. Moitas grazas. Non sei se quere responder ou... Sí que aporto neste momento unha breve resposta en relación co que está a preguntar. Non temos nada que pagar no procedimento ese, hai que de liquidación do CLT. Cando se fixo a liquidación do CLT, o xulgado determinou que tiñamos que abonarlle un importe de 1.158.000 euros aproximadamente e, como vostede di, falamos aquí tanto en pleno como en comisións moitas veces, e vostede mismo proponía, como Obralar tiña deudas co Concello, como consecuencia de unhas plusvalías que tiña impagadas por importe de 680.000 euros, desde Tesorería e Intervención fíxose unha compensación de deudas, é dicir, nós pagamos 478.000 euros e os 680.000 euros restantes foron compensados polas deudas que eles tiñan con nós. Un xulgado dou dita compensación por válida e iso é o que coidamos que debe ser en este momento. É verdad que ahora existiu un auto de outro xulgado dicindo que se debía de continuar a execución adiante, pero a execución con base en esa sentencia dictada por ese outro xulgado xa está a compensación feita e, polo tanto, a execución levada a cabo, e iso é o que hai que acreditar agora en ese mismo xulgado, e entendo que aí queda todo e nada máis. Que nós foi o que fixemos en todo momento, tratar de executar a sentencia nos seus términos, procedendo a esta compensación de deudas. Por outra parte, con respecto ao aparcadoiro, que a toma de posesión que vostede acababa de mencionar, pois dicirlle que o procedimento para a toma de posesión do aparcadoiro estase facendo, a verdade que demasiado longo, pero todavía sigue nos xulgados pendientes de entregarnos a posesión. Non podemos tomala pola forza e debemos esperar a resolución xudicial. Nada máis. Ben, continuamos coa quenda de preguntas. Non sei se ten algunha pregunta. Perfecto. Perdón. Señor alcalde, a modo de sobre a cuestión que xa tramitamos o mes pasado e o anterior, sobre a cobertura dun posto de enxeñería industrial. Mire, vemos que xa hai unha resolución, ou un recurso, usted xa resolviu. Recordemos como é isto, non? É dicir, cando hai unha proposta de resolución, sométese a informes, e tanto o secretario municipal como o interventor accidental emiten informes que son moi contundentes a respecto de que debería abrirse unha investigación por unha posible filtración fundamentada polo secretario municipal en determinadas cuestións de que coincidía o examen da persoa adxudicataria do posto con subrayados, mayúsculas, incluso unha pregunta que fora no primeiro borrador do cuestionario, pois contestada ca resposta que lle correspondía alí e non ca que se puso definitivamente, etcétera, etcétera. Entonces xustificaba o señor secretario que había unha presunta filtración do exame. Vólvenllo a reiterar, reiteranllo en varias ocasións, en esta ocasión é a respecto do recurso que presenta a persoa que queda no segundo posto. Tamén o fai o interventor municipal, que ademais toca outras cuestións, non só dándolle a razón ao secretario ou aludindo ao que di o secretario, senón tamén aludindo a outra cuestión que tamén menciona o secretario, que é que o procedimento de cubrir ese posto estaría caducado, posto que corresponde a unha oferta pública de empleo que ten máis de 3 anos e, por tanto, estaría caducada. Entonces, estáselle advertindo reiteradamente tamén por esta causa, por múltiples causas, pero tamén por esta. Pero vostedes, contra vento e marea, queren sacar isto adiante porque parece que hai outros intereses, impórtanlle outras cuestións. Hasta o punto, e aquí hai que explicar brevemente, cando hai informes desfavorables, existe a posibilidade de que exista unha discrepancia con eses informes. Pero claro, estamos falando de informes do secretario e do interventor accidentado, postos de habilitación nacional, que son os máximos exponentes do seu departamento. Pero existe a posibilidade de discrepar. O que non existe é a posibilidade de que discrepe un cargo político. E témolo dito aquí máis veces. Solo os funcionarios públicos poden emitir informes e, por tanto, solo os funcionarios públicos poden emitir informes de discrepancia. Porque, a continuación, en base a esa discrepancia dos informes destes outros funcionarios, o alcalde pode decidir, pois voume guiar por este ou polo outro, polo que discrepa ou polo que afirmou previamente. Pero o que non pode é facer ese informe de discrepancia a un cargo político. En este caso faino a concelleira de persoal, a señora Marta Figueroa. E xa llo temos dito máis veces, porque o tenno feito recurrentemente en outras ocasións. Señora Marta Figueroa, vostede non pode facer o informe de discrepancias. E, señor alcalde, vostede non debería atender o informe de discrepancias dun cargo político, da súa concelleira de persoal. Facer eso é dar lugar a unha nulidade de pleno dereito. Pero é que de pleno dereito xa lle falaban precisamente o informe do secretario e o informe do interventor. Rogámoslle, porque de todo isto xa falamos anteriormente, e de as sospeitas que levanta que vostedes teñan este empeño en sacar adiante a cobertura dese posto, de esa forma tan irregular, rogámoslle que fagan as cousas ben. Está a tempo de facer unha revisión de oficio da súa resolución, señor alcalde. Ten aí unha causa que lle acabamos de aclarar. Ten o secretario ao lado para preguntarlle se teño razón ou non. Pode dar a palabra ao secretario, e o secretario poderíase pronunciar. El conoce todo este expediente. Por tanto, si é certo,. Si estamos no certo, pois debería vostede, en consecuencia, proceder a facer unha revisión de oficio desa resolución súa. Iso é o que lle rogamos, que faga unha revisión de oficio desa revisión súa, señor alcalde. Moitas grazas. As respostas que se fan por parte política sempre son amparadas e baseadas en informes técnicos e neste sentido, pois o que procede pois é o que se indica a nivel técnico. Como lle dixemos, a discrepancia que poidera haber por parte do tribunal está respondida polo propio tribunal e si outras instancias son as que teñen que intervir, nós non temos en ese sentido ningún inconveniente. É simplemente un tema eminentemente técnico. Algunha cuestión máis por parte do BNG? Pasamos ao Grupo Popular, sí? Sí, gracias. Este é un rogo rexistrado para ser contestado neste pleno. Procedo a expoñelo. No pleno municipal celebrado no mes de xaneiro de 2025 presentouse un rogo instando ao Goberno municipal a elaboración do Plan de Actuación Municipal Antiinundacións en cumprimento do establecido no Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións en Galicia, Sinungal, publicado en outubro do 2024, e que inclúe a Culleredo entre os concellos obrigados a dispoñer do devandito instrumento. No transcurso do devandito pleno, o alcalde manifestou a existencia dun plan previo de zonas inundables, se ben recoñeceu descoñecer se o mesmo se axustaba á normativa vixente, comprometéndose á súa revisión e actualización. Transcurrido un tempo prudencial desde a formulación do citado rogo, non se facilitou información algunha sobre o estado na que se atopa este asunto, nin sobre se se iniciaron actuacións encamiñadas á revisión, actualización ou elaboración do correspondiente PAN. Esta falta de información e a demora na tramitación resultan especialmente preocupantes habida conta de que Culleredo figura como zona de risco segundo Inungal, debido á existencia de poboación e actividades económicas en áreas potencialmente inundables, e de que o propio plan autonómico establece a obrigatoriedade de contar cun plan municipal de actuación. Dispoñer dun PAN actualizado non é unha cuestión menor, nin meramente administrativa, senón un elemento esencial para a protección da poboación, a coordinación dos servicios de emerxencia e a correcta xestión de situacións de risco, tal e como puxeron de manifesto recentes episodios de inundacións noutros territorios. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Culleredo solicita que se informe de maneira detallada sobre o estado actual de tramitación do Plan de Actuación Municipal Antiinundacións, que se indique si se procedeu xa á revisión do plan existente e, no seu caso, se esta se axusta á normativa vixente do Inungal, que se concreten os prazos previstos para a elaboración, actualización e aprobación do citado plan, que se adopten as medidas necesarias para axilizar a súa tramitación, evitando demoras inxustificadas nun asunto que afecta directamente á seguridade dos veciños de Culleredo. Gracias. Ben, neste sentido, decirlle que nós o que temos presentado ante Augas de Galicia é o plan do río Mero, por cuestión do risco da presa de Cecebre. No que respecta aos demais ríos que pasan polo concello, pois Rego de Trabe ou o propio río Baliñas, os servicios técnicos municipais iniciaron o procedimento para cumplir o PAM, como vostede di, determinan que temos que contratar unha asistencia técnica para poder complementar perfectamente todo ese proxecto. Pedimos a colaboración a Augas de Galicia, temos solicitada unha entrevista con Augas de Galicia e na orde do día, entre outros temas, pois vai todo referido pois ao río Baliñas, Rego de Trabe, e tiñamos intención de saber si eles mesmos nos poden colaborar, porque xa teñen outras afeccións nese sentido moi similares, e en tanto en canto, bueno, o Departamento de Medio Ambiente en boa lóxica sigue intentando traballar nese plan de que vostede nos indica, no PAM, e bueno, tan pronto como teñamos esa reunión, que esperemos que sexa nas vindeiras datas, pois estaremos en disposición de coordinar, saber si a propia ente autonómica nos pode axudar ou a conveniencia, como digo, de levalo a través dunha asistencia técnica, porque para este tramo é un pouco máis complexo e tratar de cumplir coa normativa como vostede indica. Algunha cuestión máis? Por parte, sí. Bueno. Tras la presentación de una moción y un ruego por parte de este grupo municipal con el objetivo de poner freno al continuo deterioro medioambiental de nuestros montes y sin que se hayan adoptado las medidas solicitadas, recientemente hemos vuelto a ser noticia por la proliferación de vertidos de basura en Culleredo. Esta situación se agrava si tenemos en cuenta que otros municipios han puesto en marcha soluciones con determinación y voluntad política, lo que está dejando a Culleredo como el destino predilecto para estos delincuentes medioambientales. Vemos ayuntamientos como el de Arteixo, que sufría especialmente esta lacra debido a su entramado industrial, han logrado casi erradicarla mediante vigilancia, instalando cámaras en los puntos más conflictivos y asimismo actuando con rapidez, procediendo al desmantelamiento de los vertederos pocos días después de producirse los vertidos, e incluso colocando en determinadas zonas problemáticas contenedores de obra. En Culleredo, por el contrario, no se ha asumido ninguna medida eficaz para poner freno a este problema. Incluso el señor Riego llegó a afirmar en este pleno, en su defensa, que esta situación se producía en muchos lugares y que era un problema muy común. Pero ya sabemos a quién consuela el mal de muchos. Los vertidos incluyen todo tipo de residuos, restos de obra, residuos de jardinería y podas componentes químicos procedentes de fábricas y talleres, neumáticos, piezas de automóviles, electrodomésticos, mobiliario, cristal, uralitas, etc. En definitiva, todo tipo de residuos contaminantes. Se extienden por todo el municipio, aunque la Zapateira en particular se ha convertido en una auténtica vertederolandia. Partiendo de la carretera del Polvorín, da igual el camino que se elija, todos conducen a un vertedero. Esta situación no es reciente, lleva años produciéndose. Los vertederos son siempre los mismos y los puntos de vertido se han cronificado. Resulta especialmente sangrante que, sabiendo que se trata siempre de los mismos lugares, lo que facilitaría enormemente las labores de vigilancia, no se haya actuado en consecuencia. Por todo ello, queremos volver a traer este ruego a este pleno para que, por favor, se pongan en marcha medidas urgentes que detengan esta catástrofe ambiental y se tomen como referencia aquellas iniciativas que han funcionado en otros municipios para aplicarlas en Culleredo. Gracias. Bueno, no <clears throat> soy yo muy dado a comentar las noticias que salen en los medios de comunicación, pero en ese sentido decirle que alguna de las características que significaba esa noticia era que Culleredo era de los concellos que tenía un índice de actuación de los más elevados, y así lo reconocían los vecinos y vecinas. Pero en cualquier caso, no vamos a centrar el tema en Culleredo, porque ese es un tema que afecta no a Culleredo, a todos los ayuntamientos de Galicia y a todos los ayuntamientos en especial de la área metropolitana, y sobre todo a los que estamos pegados literalmente a lo que son las principales vías de comunicación, con salidas en cualquier punto y además hacia zonas de monte y hacia zonas rurales. Nosotros hemos detectado numerosos vertidos, hemos iniciado investigaciones en ese sentido, sobre todo gracias a la colaboración ciudadana, porque yo creo que en lo que mayormente debemos de incidir en debates de este tipo es en que es a veces el vecino, el usuario del monte, las personas que hacen senderismo, las que detectan este tipo de actuaciones. Es muy difícil, dado la cantidad de hectáreas que tenemos en nuestro municipio, pues detectar los vertidos, y en el caso de Arteixo o de otros municipios que han optado por instalar cámaras, lo que hacen es mover el problema a donde no las hay, porque esa también es una realidad que hemos contrastado. Efectivamente, en el momento en que se instalan las cámaras, pues hay una determinada efectividad, porque nosotros también lo hemos comprobado con alguna prueba que hemos hecho en algunas zonas rurales hace años. Después lo que se hace es mover el problema. Yo creo que es una cuestión en la que tenemos que estar todos concienciados, principalmente aquellos que infringen la normativa medioambiental. El hecho de poner contenedores en las zonas rurales o en las zonas de montaña, están ahí en el limbo entre lo correcto o lo no correcto, porque lo que tienen que hacer las empresas es ir a los gestores de residuos homologados y no ahorrarse lo que le cobran a los vecinos que les hacen las reformas en sus casas y luego tirarlo en el monte, amianto, escombro y absolutamente de todo, además sin ni siquiera saberlo los propios propietarios. Y después yo creo que la colaboración que tenemos que tener entre las fuerzas de seguridad. El SEPRONA creo que está haciendo una labor encomiable con los efectivos que tiene en toda nuestra comarca, no lo voy a centrar en Culleredo. La Guardia Civil, el SEPRONA, la Guardia Civil y la Policía Autonómica exactamente igual. En el caso concreto de Culleredo, le aseguro que en los últimos vertidos que fueron detectados y denunciados, pues intervino directamente la policía local y después le dio la instancia a la fuerza de seguridad competente como era el SEPRONA, y estamos hablando aquí de muy cerquita. Y después, en el caso de particulares, pues lo que tenemos es, y es en lo que estamos trabajando dentro de lo que son los pliegos del propio Consorcio de las Mariñas, en tratar de, en la zona urbana, controlar los vertidos es muy fácil, o es más fácil, porque efectivamente vemos también otro tipo de vertidos como mobiliario, como muebles, como todo tipo de enseres que a veces aparecen al lado de los contenedores sin cumplir la normativa que existe, pero es un poquito más fácil de paliar esta lacra, pero sí efectivamente en lo que coincidimos los ayuntamientos del consorcio es que en las zonas rurales, en las zonas más de montaña, más de monte, nos es muy difícil, con lo cual también estamos trabajando en unos pliegos conjuntos que nos permitan, dentro de lo que es la nueva concesión del servicio de recogida de vertidos, pues también introducir esta figura para que también se establezca una colaboración entre todos los ayuntamientos, sobre todo y en primera instancia del Consorcio de las Mariñas, y con posterioridad pues, de todos aquellos que puedan colaborar, porque al final los infractores parece que son siempre los mismos. Entiendo su preocupación, entiendo que lo que nos preocupa a todos es lo que nos ocupa, que es nuestro municipio, pero esto ya es un problema endémico, es una pandemia la que sufrimos con este tipo de situaciones, pero le aseguro que en todo vertido que se detecta, en todo vertido intervienen las fuerzas de seguridad, interviene Medio Ambiente de la Xunta, que creo que también está últimamente muy concienciada y está haciendo un esfuerzo importante para potenciar el servicio de lucha contra este tipo de vertidos, y yo espero que entre todos podamos ser capaces. Si la solución fueran las cámaras, como así lo son, y reitero, en momentos puntuales, pues estaría todo arreglado. Pero el problema es que al final lo que hacemos es trasladar el problema a otro lado en el cual no hay vigilancia. No obstante, tengo la misma sensibilidad que creo que tenemos todos en esta corporación, en todas las corporaciones de toda la comarca, la misma sensibilidad que tiene usted la tengo yo, y bueno, pues esperemos que entre todos podamos ir reduciendo este tipo de atentados contra nuestro patrimonio y contra nuestro medio ambiente, que al fin y al cabo es lo que hace que sea posible que hoy estemos aquí usted y yo. Pasamos a la siguiente sí, no, pregunta. Si me permite, yo continúo, tengo otro ruego además, pero bueno, sí decir que veo que sigue usted anclado al mal de muchos. Decirle simplemente que hai tres ou cuatro puntos que llevan máis de 20 años siendo destino para los vertidos de basura. Eso indica que no se ha puesto la voluntad política necesaria para erradicarlos. 20 años. Bueno, si non importa, continúo co siguiente ruego. Inician las obras de urbanización en la Sagrada Familia, en Vilaboa, y estos días hemos recibido multitud de preguntas y dudas de acerca de cómo se ejecutarán estas obras y cuál va a ser el resultado de las mismas. Pero si hay algo que preocupa especialmente a los vecinos y comerciantes de la zona es la pérdida de plazas de aparcamiento y el cambio de la ubicación del espacio destinado para carga y descarga. Además, se impide el acceso a dos plazas de movilidad reducida y parece que no se ha previsto ninguna alternativa para dicha pérdida, aunque sea eventual. No existe en dicho proyecto tampoco previsión de regeneración para las calles adyacentes. En la calle Pascual Veiga hay desperfectos importantísimos en varios tramos de escalera que baja hacia el paseo y las raíces de los árboles levantan varios tramos de las aceras. Tampoco hay una previsión para solucionar eso. Rogamos escuche las necesidades de los vecinos y no se reste el muy necesario espacio de aparcamiento. Se dispongan desde el primer momento de la sustitución efectiva de las plazas de movilidad reducida y se ejecuten también las mejoras de las calles adyacentes, Rúa Wenceslao Leopoldo Blanco Vila, Rúa Xoán Montes, Rúa Andrés Gaos, como se comprometió usted en la moción que presentó mi grupo en el 2025. Gracias. Sí, concelleira de Urbanismo. Gracias, señor alcalde. Bueno, decir en primeiro lugar que é moi importante aclarar que a actuación en marcha é unha obra da mellora de rexeneración da Praza da Sagrada Familia, non das rúas adxacentes. O obxecto do proxecto é humanizar o espacio central, mellorar a pavimentación e a accesibilidade e a fluidez do tráfico nas inmediacións da praza. Dicir tamén que é importante desmentir a idea da perda da prazas de aparcamento que vostede trata de transmitirnos. Non se produce unha reducción de prazas, senón unha recolocación ordenada ao longo da propia praza, optimizando o espazo e mellorando a seguridade dos peóns. En canto ás prazas para as persoas con mobilidade reducida, que si, bueno, vostede o ve desde o seu domicilio, porque me consta que vive por alí cerca, e viu seguramente que hai uns conos postos nas plazas hoxe, precisamente estaban de mobilidade reducida, decir que estamos no período en que se están reubicando, pero que xa desde o principio esas plazas van a estar reubicadas e van, por suposto, a existir plazas para esas persoas con mobilidade reducida. E o seu mantemento, segundo a normativa e a súa correcta sinalización, están garantizadas na nova configuración do espazo, onde se gañan aproximadamente unhas 10 prazas de aparcadoiro, mentras que se manteñen as cargas e descargas. En canto ás rúas adxacentes, que é a rúa Wenceslao Leopoldo Blanco Vila, rúa Xon Montes, rúa Andrés Gaos e Pascual Veiga, non forman parte desta parte específica do proxecto. Isto non significa que non se vai a abordar no futuro tal e como nos comprometemos, senón que esta obra está dentro dun ámbito definido e xa orzamentado e restrínxese ao que é a Praza da Sagrada Familia. Gracias. Algunha cuestión máis por parte do Grupo Popular? Simplemente una pequeña cosilla. Las calles adyacentes, evidentemente no forman parte del proyecto, pero la moción que presentaba aquí mi grupo, la contestación que se dio era que realmente esas calles no había ninguna actuación en ellas porque estaban a la espera lógicamente, de la actuación en la plaza, pero que inmediatamente después de la actuación en la plaza que se iniciaría con la actuación en estas calles adyacentes. Y evidentemente dicen que no se pierden las plazas de movilidad reducida, pero hoy sí había una valla metálica al lado de una de estas plazas que además pertenece a un vehículo que tiene una plataforma para acceder a una silla motorizada y no pudo hacer uso de sus plazas. Entonces, decir que, bueno, que desde el primer día de actuación sería importante que contaran con la sustitución de estas dos plazas de movilidad reducida. Nada más. Yo creo que existe una sensibilidad especial por parte de todos en ese sentido y en lo cuanto a las calles adyacentes, pues ya usted mismo contestó lo que hay. ¿Alguna cuestión más por parte del Grupo Popular? Sí. Sí, gracias. Eu tengo unha pregunta registrada. En las bases reguladoras de las subvenciones deportivas de 2025 ya se recogía expresamente la posibilidad de conceder un anticipo de hasta el 80% del importe concedido. Sin embargo, en el último pleno, el alcalde manifestó que se está estudiando esta posibilidad. Al mismo tiempo, existen subvenciones destinadas tanto a clubes deportivos como a asociaciones culturales, vecinales y sociales que permanecen pendientes de resolución o pago desde marzo del 2025. ¿Podría explicar por qué una medida ya aprobada y publicada en bases se presenta ahora como una posibilidad de estudio y concretar qué fecha fija el Gobierno municipal para el abono efectivo de las subvenciones deportivas y del resto de asociaciones, así como garantizar en la convocatoria del 2026 el anticipo del 80% que se aplique de forma real y no solo de forma formal? Gracias. Sí, a concelleira de Deportes ou Facenda, Deportes. Gracias, señor alcalde. Pois sí, efectivamente, nas bases da convocatoria recóllese a posibilidade dun adianto do 80%, algo que nos viñan solicitando os clubes e que é unha ferramenta que consideramos moi importante que se vai manter nas vindeiras convocatorias. Como ben sabe, as subvencións están en fase de resolución, nunha fase bastante avanzada, notificóuselles a concesión, 10 días de prazo para abrila e 15 días desde que a abran, que é nos que nos atopamos actualmente, para a presentación de facturas e xustificar o 100% do importe concedido. O que quero dicir con isto é que é verdad que agora xa nos atopamos nun momento bastante avanzado da subvención. De calquer maneira, se calquer clube ou entidade pois considera oportuno solicitar o adianto, pode facelo. De todas formas, serán os servicios técnicos os que consideren se é procedente ou non no momento no que estamos, non? Pola nosa parte, desde logo, ningún inconveniente, porque, mira, ao final, nós somos o goberno, o que buscamos é promover as subvencións para que as entidades conten con este apoio, en ningún caso perxudicalos. Como digo, o noso maior desexo é que se paguen canto antes, e iso é o que lle trasladamos ás áreas cada día. Así que moitas grazas. Algunha cuestión máis? Gracias, señor alcalde. Un ruego y una pregunta. <clears throat> En la rotonda de A Garrocha, situada en la intersección de las carreteras provinciales DP 510 y DP 3109, existe en la actualidad una evidente carencia de iluminación pública, lo que reduce de forma notable la visibilidad durante las horas nocturnas y las condiciones meteorológicas adversas. Por todo ello, se ruega al Gobierno municipal que realice las gestiones necesarias ante la Diputación Provincial de A Coruña como administrador titular de las vías, para que proceda a instalación de iluminación adecuada en la rotonda de Garrocha, con el fin de mejorar la seguridad y prevenir posibles accidentes. Non sei se, concelleiro, algunha... Atendemos el ruego, pero bueno, quiero informarle de que ya se realizaron recientemente actuaciones de mejora en la carretera de Horro dentro del ámbito de las vías provinciales y en coordinación con la administración titular. Pero bueno, no obstante, se procederá a trasladar nuevamente a la Diputación Provincial de La Coruña la petición relativa a la estación de iluminación de dicha glorieta, instando la correspondiente valoración técnica para reforzar la seguridad vial en la zona. Alguna cuestión máis? Sí. Una pregunta, gracias. En fechas muy parecidas y con los temporales de febrero vimos dos situaciones de riesgo con dos respuestas muy distintas, en un concello que además tiene el servicio de emergencias prácticamente desmantelado. Y eso se nota cuando hay que actuar rápido. El 11 de febrero en El Burgo cayó un árbol de pequeñas dimensiones. Los vecinos llamaron a la policía local, llegó y llamó a los bomberos para poderlo retirar. Hasta ahí todo correcto. Pero en esas mismas fechas, muy cerca de aquí en Toruño, los vecinos avisaron por la caída de un árbol sobre el tendido eléctrico y otro que estaba justo al lado que estaba escorando a punto de caer sobre la vía pública. Se puso simplemente una cinta para balizar la zona, pero no se retiró nada ni se llamó a los bomberos. Y a día de hoy sigue el peligro para quien pasa andando o en coche. Además, al lado del cementerio, en la rúa San Estevo, hay otro árbol caído sobre el tendido eléctrico, con riesgo de caída a la vía pública. Y la pregunta es, ¿cuál es el criterio del Concello para llamar o no a los bomberos en estos casos y quién lo decide? Porque, ¿por qué en Toruño no se ha actuado igual que en el Burgo? Gracias. Bueno, haremos las consultas oportunas al respecto de lo que usted nos plantea y seguramente al tratarse de tendido eléctrico, no sé si son líneas normales o de media o baja tensión, pues es la empresa Naturgy en este caso la que tendría que hacer las labores de mantenimiento en el tendido eléctrico. No obstante, si se trata de una cosa urgente, está claro que tendrían que intervenir. Haremos las consultas en ese sentido, tanto en Toruño como en la otra ubicación que usted nos indica, y le daremos respuesta a la mayor brevedad. Sí. Gracias. Solamente haciendo una consulta sobre la pregunta que había hecho la compañera de Alternativa dos Veciños por la obra del aparcamiento. Lo que es sorprendente es que, si entendí bien, ustedes certificaron la titularidad cuando presentaron el proyecto de un suelo que no era suyo. ¿Es eso así? Bueno, yo creo que ya está explicado. Es una cuestión que cuando se hace el replanteo, ya se detecta cuál es el problema y se determina que esa propiedad no es del Ayuntamiento de Culleredo y se elimina del plan. Se le pide autorización, como ya le indicamos anteriormente, a la Xunta de Galicia, que es la titular, en concreto la Consellería de Educación, que curiosamente tenía hecho el informe favorable y después no sabemos por qué no nos lo remitió. Parece que intervino alguna otra autoridad dentro de lo que era la propia Consellería o la propia delegación, y no se nos remitió un informe que se nos iba a dar de forma favorable. Pero aquí lo importante es que cuando se hace el acta de replanteo, se elimina del acta de replanteo esa zona porque se determina que no es de titularidad municipal. En cualquier caso, en ese conjunto, pues se va ahora a construir un conjunto de viviendas, valga la redundancia, y ya creemos, según nos indica urbanismo, que dentro de las zonas de cesión que tiene que hacer de forma obligatoria la titular de la parcela, que es la Xunta de Galicia, donde van a hacer esas viviendas, ya quedarían a disposición del Concello de Culleredo, con lo cual podríamos hacer esa actuación. La problemática estaría, efectivamente, si detectáramos que no fuera nuestra, interviniéramos en ese punto. De todas formas, me parece muy grave que certifiquen algo que realmente no es. O sea, rogamos que tengan más cuidado a la hora de presentar proyectos y de certificar antes de presentar nada que al final no cumple. A mí me parece más grave que haya un informe favorable y que de forma de arte por arte, de arte birloque, que desaparezca ese informe y que no se nos dé el tema favorable. Pero bueno, ya tenemos abierto un expediente al respecto de aclarar por qué no se nos dio esa autorización cuando estaba incluso por escrito redactada. Pues agradeceríamos que cuando tenga esa respuesta que nos la trasladen también. Un ruego. La carretera municipal que comunica Celas con Folgueira, en la parroquia de Castelo, lleva años siendo objeto de quejas y protestas por parte de los vecinos debido al grave deterioro del firme. Baches, hundimientos y zonas muy degradadas han convertido esta vía en un auténtico peligro para la circulación diaria, dando la sensación de circular por un campo de minas más que por una carretera municipal en condiciones. En abril del pasado año, el Gobierno municipal anunció en prensa la revisión del proyecto de senda peatonal entre Celas y Castelo, una actuación que calificaba como prioritaria en materia de seguridad vial y que incluía, entre otras medidas, la renovación de la calzada, la mejora de taludes, limpieza de márgenes, señalización y actuaciones de urbanización en los núcleos afectados. Sin embargo, casi un año después no se ha informado de avances reales ni de plazos de ejecución, mientras el estado de la carretera continúa empeorando y la preocupación vecinal va en aumento. Por todo lo anterior, rogamos al Gobierno municipal que informe del estado actual del proyecto anunciado, los plazos previstos para su ejecución y, especialmente, cuándo se va a proceder al asfaltado y mejora integral del firme en la carretera entre Celas y Folgueira, dando respuesta a una demanda histórica de los vecinos y garantizando unas condiciones mínimas de seguridad vial. Muy bien, ya creo que en reiteradas ocasiones hemos explicado qué es lo que sucedía con este proyecto. El proyecto técnico de actuación de este vial está redactado desde el pasado ejercicio, incluyendo la mejora del firme, con actuaciones de drenaje, señalización y acondicionamiento, que además fueron coordinadas con los vecinos y vecinas que nos habían solicitado esta mejora. Se hacen actuaciones puntuales para mejorar el firme en aquellas zonas que se ven deterioradas, pero simplemente tareas de mantenimiento cuando esto era una reforma integral. Como ya hemos dicho en reiteradas ocasiones, gran parte del firme era en hormigón y por parte de los servicios técnicos municipales no nos parecía la mejor solución, sino que se sustituyera este por aglomerado asfáltico, por razones de eficiencias constructivas. Y se está con la actualización del proyecto y la actualización de precios y, bueno, nosotros esperamos incluirlas en esos presupuestos que en otros puntos nos han requerido que traigamos a la mayor brevedad posible, o incluso que pueda ser objeto de debate para poder introducir esa obra dentro de lo que es el plan de obras y servicios complementario que se nos anuncia desde la Diputación que podría salir próximo el mes de abril, mayo o junio, y poderla incluir dentro de ese proyecto conjuntamente con otros que podamos decidir. Y atendemos ese ruego. Esperemos que entonces esté el proyecto revisado y actualizado los precios cuanto antes y que no nos coja otra vez el toro, como suele pasar con... Muy bien. Tenemos también otro ruego. Hace unos días la Asociación de Boedo Puente registró unas demandas urgentes. Denunciaban abandono, falta de compromiso y promesas incumplidas del Concello durante años. Sus peticiones eran claras: asfaltado y punto de luz en Pedraluán y las pistas dos Muiños, saneamiento y limpieza de cunetas, reducción del límite de velocidad en Rúa Barreiras, reparación de la barandilla de madera que está próxima al puente y cambio de ubicación y ampliación del centro social junto al parque infantil. Desde nuestro grupo nos sumamos a estas demandas y exigimos explicaciones claras sobre por qué el Concello ha abandonado la zona y ha incumplido los compromisos repetidos, que se pongan todos los medios necesarios para resolver de inmediato estas carencias históricas que reclaman los vecinos y que se presente una planificación real con fechas concretas y presupuestos claros para que los vecinos sepan cuándo se van a materializar estas mejoras y que no queden de nuevo en promesas incumplidas. No hablamos de obras menores, hablamos de dignidad de nuestros vecinos y es hora de pasar de palabras a hechos, de promesas incumplidas a actuaciones visibles. Los vecinos de Boedo también merecen un concello que cumpla con lo que promete y responda a sus necesidades y ya no más excusas. Bien, nosotros hemos recepcionado por registro no una demanda de una asociación vecinal concreta, sino una demanda de un particular acompañada de un conjunto de firmas. Como siempre hacemos desde el Gobierno municipal, vamos a dar respuesta directa a los solicitantes por los cauces administrativos correspondientes y una vez sean respondidas todas las cuestiones que nos plantean los vecinos y bastanteadas todas las firmas que se acompañan para darle validez a las mismas, daremos contada información a usted como grupo que lo ha requerido y a todos aquellos que lo deseen. De todas formas, en el documento tampoco nos figura designación expresa de que en ningún grupo municipal sea el interlocutor con esta persona o con esta asociación, que si así fuera, así lo haríamos, con lo cual, por una cuestión de rigor en las formas, lo que haremos es responder a las peticiones del solicitante para luego trasladarle a ustedes la misma respuesta. En este sentido, también, una vez mantenidas las respuestas, lo que haremos será mantener una reunión con los vecinos de Boedo para explicarles cuáles son los proyectos que ya están aprobados, como proyectos que venimos de aprobar en el Plan de Obras y Servicios de la Diputación, en el cual Usted no apoyó para el saneamiento, como es habitual, y también pues explicarles que hay determinadas zonas de Boedo que sí que tienen saneamiento y explicarles cuál es el procedimiento de determinados vecinos que deben de solicitar el enganche en la red de saneamiento, porque detectamos en numerosas localidades, en numerosos puntos de este municipio, pues que existe saneamiento, pero que los vecinos todavía no han solicitado ni cumplido la ordenanza en este sentido. Yo creo que son actuaciones, además, que se complementan con un proyecto que ya está redactado y que también está en fase de actualización de precios sobre una reforma integral de las calles principales de Boedo, y creo que con este conjunto de actuaciones que ya estaban previstas, más aquellas que nos han solicitado, pues vamos a tratar de consensuar y de buscar ese consenso con los vecinos para luego, si fuera el caso, trasladar las solicitudes de los mismos a esta corporación por si fuera necesario pues la generación de algún crédito complementario, si es que en el propio presupuesto que traeremos en los próximos meses no pudiéramos recoger todas las partidas presupuestarias. ¿Alguna cuestión más? Sí, hombre, a ver, como comprenderá, nosotros esto... Es que las preguntas no se debaten. Pero es que era un ruego. Pregunta, respuesta. Es que era un ruego. Le rogábamos que contestase a eso. Bueno, sí. Lo que quería aclarar es que nosotros no nos inventamos las cosas. O sea, si lo traemos aquí es porque los propios representantes de la asociación nos lo pidieron. Si no, nosotros tampoco sabríamos que habían metido por registro esto. Entonces, o sea, no venga usted. Y después, otra cosa que también le pido es que deje ya de decir que si nosotros bloqueamos o nosotros votamos en contra o nosotros no hemos apoyado. Es que deje usted, o sea, es que ya nadie se lo cree, señor alcalde. Se lo recomiendo. Es un consejo para que deje de seguir perdiendo credibilidad. O sea, nada más, solamente eso, porque yo creo que ya nadie se cree que hemos votado en contra de ningún saneamiento en Boedo, ni muchísimo menos. O sea, nosotros muchas veces nos abstenemos para que las inversiones lleguen a Culleredo, pero lo que no estamos conforme es con su manera de actuar sin pedir ni consenso, ni llegar a ningún acuerdo, ni llegar a nada. Eso es lo único que nosotros le solicitamos, que cuando pida nuestro voto, no lo pida ya algo hecho, sino que nos lleguemos a acuerdos y se consensúen determinadas actuaciones. Eso es todo. O sea, nosotros estamos a favor de que se invierta y de que llegue dinero al Concello, y siempre nos hemos comportado así. O sea, que deje de tergiversar y de poner en nuestra boca cosas que nosotros no decimos. Se lo digo como consejo porque, de verdad, o sea, es que nadie le cree y cada vez pierde más credibilidad, que ya le debe de quedar muy poca. Bueno, yo gracias por los consejos, yo no se lo he pedido, pero en cualquier caso ya hay un dicho muy claro sobre eso. Nosotros no nos estamos inventando nada, estamos hablando de votaciones que se producen en el seno de la corporación municipal, del órgano máximo que es el pleno, y en una revisión tampoco muy exhaustiva, en diagonal, de cuál es el sentido del voto de su grupo, pues yo no digo que ustedes hayan votado en contra, yo digo que no lo han apoyado, se han abstenido, no han facilitado que esto saliera adelante, ¿eh? En cualquier caso, yo no estoy faltando a la verdad, la que falta a la verdad es usted, y hay pruebas más que evidentes de que usted están aquí, efectivamente, no lo he dicho, pero lo digo, con la clara intención de que las cosas no salgan con una clara finalidad política. ¿Alguna cuestión más? Tenemos más preguntas y más ruegos. En este caso es una pregunta. En el entorno del inmueble situado entre Moncho Reboiras, Avenida Ribados, Fernández Pérez de Traba y Gumersindo Pereira Noche, se vienen produciendo desde hace años inundaciones recurrentes en el garaje cada vez que hay episodios de lluvias como los registrados en las últimas semanas. El perímetro presenta un estado muy deteriorado, aceras hundidas y agrietadas que además hacen de techo del garaje y una zona verde jardín de titularidad municipal donde el terreno se ha hundido casi medio metro respecto a las aceras, acumulándose el agua por falta de drenaje y filtrándose al garaje subterráneo. Pese a que los vecinos llevan años trasladando esta situación, la respuesta municipal ha sido la inacción y la comunidad de propietarios se ha visto obligada a realizar achiques asumiendo su coste. Desde diciembre de 2025 se han registrado 3 inundaciones con daños importantes en distintas zonas del garaje, trasteros, ascensores y otros elementos comunes, causando perjuicios económicos para los propietarios. Entonces, nuestra pregunta es, ¿cuándo va a ejecutar el Concello, con fechas y actuación prevista, la reparación de las aceras y la corrección del drenaje y del hundimiento de la zona verde municipal para evitar nuevas filtraciones e inundaciones en el garaje, y qué medidas va a adoptar para responder por los daños y costes ya ocasionados? Como usted lo plantea, es como nos gustaría hacerlo a todos, pero yo creo que hay una explicación más exhaustiva. Disculpe. Gracias, señor alcalde. En relación coa cuestión formulada sobre as inundacións no entorno da rúa Moncho Reboiras no Burgo, debemos sinalar que existen diferentes zonas no noso concello donde se detectaron situacións similares que actualmente están sendo obxecto de análise por parte dos técnicos municipais. Neste caso concreto, os servicios técnicos están evaluando con detalle a orixe das filtracións e dos danos producidos, a fin de determinar con rigor si estos derivan de deficiencias en elementos de titularidade municipal, como poden ser as aceras ou outras zonas verdes, ou se obedecen a outras circunstancias vinculadas a elementos estruturais privados ou á propia configuración construtiva do inmoble. Unha vez que se conclúan estes informes técnicos, determinaranse as actuacións que procedan en función das competencias municipais e do resultado de ditas evaluacións. Estas conclusións serán trasladadas formalmente á comunidade de propietarios afectada deste edificio na calle á que vostede se refería, e o Concello actuará, como sempre, dentro do marco legal e competencial que lle corresponde, priorizando a seguridade, a prevención de danos futuros e a adecuada conservación do espazo público. Moitas gracias. Algunha cuestión máis? Sí. Uh -huh. Un último ruego. Lo hacemos a petición de Lampa del Isaac Díaz Pardo, que se ha puesto en contacto con nosotros por la situación del centro. Los problemas que nos trasladan son graves. El cierre perimetral del colegio está roto y en unas zonas no hay cierre perimetral, hasta el punto que entran jabalíes en el recinto escolar. Hay baños cerrados porque pierden agua, con el suelo constantemente encharcado. Existe una arqueta rota a la entrada del comedor que se inunda con frecuencia y por la que los niños pasan todos los días. ¿Y qué está pasando a consecuencia de esto? Pues que hay niños que pasan el día con los pies mojados, hay niños que no quieren ir al baño porque el suelo está lleno de agua y hay familias preocupadas por la salud y la seguridad de los hijos. No es normal que en un colegio entren jabalíes ni que los niños tengan que esquivar charcos para ir al baño o al comedor. No estamos hablando de grandes obras ni de inversiones millonarias. Estamos hablando de un mantenimiento básico y responsabilidad municipal. Por todo ello, le rogamos, la reparación inmediata del cierre perimetral para evitar riesgos evidentes, la solución urgente de las filtraciones y averías en los baños y la reparación de la arqueta de acceso al comedor para eliminar inundaciones y riesgos sanitarios. Gracias. Ben, atenderemos este ruego y contrastaremos, lógicamente, todo lo que usted nos indica a efectos de determinar si son obras de mantenimiento como tales o de inversión, y a la espera de que también se nos concluya esa reunión con la Consellería de Educación que tantas veces se nos ha negado, pues para hacer esa puesta en común tan importante para centros que ya tienen una determinada antigüedad y que es necesario acometer inversiones más allá del mantenimiento, que reconocemos es de nuestra competencia y así lo haremos, con lo cual atendemos esa ruego. Es un baño, ¿eh? O sea, son unos baños, Sí, no, o sea, ya le digo que son obras de mantenimiento, ninguna inversión. Muchas gracias. Se levanta la sesión.